Quería decir unha cousiña. Se podemos esperar un par de minutiños máis porque Delfín ven en camiño, ou empezamos, ou un par de minutiños porque ven pola carretera. Vale. De acordo, de acordo. Bos días a todos. Imos dar xa comenzo ao pleno extraordinario do 19 de decembro de 2024. Tiñamos 5 puntos do día. O primeiro deles era a implantación do acordo regulador para o persoal funcionario do Concello de Cabanas. Os solicitantes do pleno extraordinario non sei se queren facer unha introdución ao punto na que logo podamos falar o resto. Algunha señora González, por favor? Bo día a todos e a todas. Bueno, no pleno de setembro comentou vostede que no mes de outubro iba a convocar as mesas de negociación para traballar na implantación do acordo regulador. Estamos no mes de decembro, no seguinte pleno comentou que estaba reuníndose, non sei moi ben con quen. Estamos no mes de decembro e aínda non se ten feito ningunha convocatoria.
Non sei se ten pensado facer algo a primeiros de ano para con respecto ao 2025, se pensa deixar outro ano máis sin que as persoas traballadoras deste concello teñan o seu acordo e teñan unha carreira profesional. Non sei se nos pode indicar en que estado está a implantación deste acordo, que por outra banda xa estaba máis ou menos aprobado. Alguén máis quere dicir algo? A ver, máis ou menos aprobado, ou está aprobado ou non está aprobado. Agora, como ben falamos deste tema, pois eu penso que foi a principios deste ano, unha cousa parecida, existe un informe relativo ao acordo regulador das condicións de traballo, asunto que xa foi tratado nunha sesión deste pleno con anterioridade. En este asunto estivemos a ver as distintas irregularidades que contiña este documento. Mencionaba, por exemplo, vostede a carreira profesional, pois o informe xa recollía como estaba a carreira profesional, permíteme buscala. Polos motivos expostos, advírtese que a carreira profesional horizontal, tal e como se configura na proposta do acordo regulador, non é axustada á normativa, nin en canto á forma, toda vez que se precisa ser desenvolta por un regulamento e nin ao fondo, toda vez que se pretende a súa implantación incumprindo os requisitos mínimos fixados tanto na normativa estatal de carácter básico como na normativa autonómico que a desenvolve, non? Entón, ben, en base a este informe, nós, como xa lle dixemos, íbamos a traballar para traer un acordo regulador pois que, lóxicamente, contase co beneplácito da legislación vixente e da regulación da materia en recursos humanos na área de persoal. Tamén lles indiquei que na folla de ruta ou orden do Concello o primeiro que tiñamos que desenvolver, ademais por un carácter de prioridade, era a estabilización do persoal. Nese sentido, dende o Goberno e dende o Concello Cabanas estamos contentos de poder indicar que xustamente pois, a semana pasada, anterior e incluso algún documento desta semana estás a firmar xa os contratos de traballo co persoal que resulta do proceso de estabilización, cumplindo así tamén os prazos de rematar este proceso antes de que acabe o ano. Entenderá vostede que, inmersos primeiro en acabar a estabilización dos postos de traballo, se lle dera unha prioridade a este asunto e unha vez rematada este asunto, como xa lle indiquei varias veces, procederemos a ir co seguinte, que é efectivamente o acordo regulador. Pero o acordo regulador o levaremos a cabo tamén ao mesmo tempo que levamos o convenio dos traballadores, xa que son documentos moi paralelos, tanto para os funcionarios como para os non funcionarios, e, polo tanto, creo que é máis xusto e máis equitativo poder realizalo dunha maneira paralela a ambos, facilitando así o traballo. Lembre que quen moito abarca pouco apreta, lamentablemente, entón é moito mellor. E así o fixemos, acabar coa estabilización, xa estamos acabando, a semana pasada firmamos contratos, quedaba algún pendente que tamén se firmou esta semana, estamos en calquera caso chegando a tempo para final de ano, e agora pasamos ao seguinte capítulo que é este. Non hai ningún problema. Respecto á mesa de negociación, é certo, no mes de setembro falamos de convocar a mesa de negociación para intentar falar, neste caso, era con respecto á RPT, se non lembro mal o asunto. Ben, tamén indiquei no pleno de novembro que reunime con algúns sindicatos e unha das cousas que se falou antes de convocar a mesa era ter xa un informe económico da RPT pois, para saber cal era o tableiro, vamos a decir, de xogo ou as posibilidades e a partir de aí poder debatilo. Porque reunirnos na mesa de negociación sen ter os parámetros ou os límites dos que podemos negociar, pois era evidentemente perder o tempo. Así o acordamos, así estáse a facer, entenderá vostede que déramos agora mesmo un pouquiño máis de prioridade á estabilización, pero en calquera caso vai en marcha. A folla ruta, en calquera caso, por resumir, xa ya dixen ao principio. Primeiro, estabilización, logo acordo regulador e convenio do persoal non funcionario e, posteriormente, RPT. E o veño dicindo en varios plenos. Pero non contestou a miña pregunta de cando ten previsto comezar con eso.
no mes de xaneiro, no mes de marzo, no mes de abril, 2025 ten 12 meses. Tendo en conta que estamos esta semana, a semana pasada e a outra máis, pois acabando de firmar os contratos dos traballadores e traballadoras e, polo tanto, matando o proceso de estabilización, comenzaremos, polo tanto, inmediatamente co acordo regulador e o convenio dos traballadores e, polo tanto, últimos días de decembro ou, efectivamente, xa en xaneiro. Pasamos ao segundo punto, señor Ladra. Muy buenos días a todos y a todas. Desde el Partido Socialista sí que nos gustaría que apurasen un poquito los plazos, ya que, bueno, pues lleva 2 años contando la misma historia, ¿no? Es decir, estamos trabajando, estamos en ello, estamos en tal. Está muy bien, es decir, que las cosas se hagan bien y demás. Pero bueno, creemos que se puede acelerar un poquito más los trámites, se puede apurar un poquito más. Lo único que le pedimos es que se agilice un poquito más los trámites de estas, tanto de la RPT como del convenio regulador y del convenio de los laborales para intentar aplicarlo lo antes posible. Señor Sardiña. Sí, bo día, que tal a todos e a todas. Ben, claro, aquí contestan unha serie de cuestións que pois están moi ben, non? Evidentemente levamos escoitado a mesma cantinela de que ten a súa folla de ruta, o que acordo pleno a vostede dalle igual. Xo acaba de demostrar tamén na súa exposición. Omitir que o informe de secretaría foi solicitado por 3 concelleiros entre os que me atopo, bueno, varios concelleiros entre os que me atopo, pois xa di bastante vostede. O sea, o que fan os demais non existe, só existe a súa folla de ruta. Iso é moi interesante para levar un concello. Non contar con ninguén, simplemente decir o que lle interesa en cada momento, sen máis interese que pois non resolver a situación. Podemos falar do acordo regulador, podemos falar da RPT, podemos falar de 1000 asuntos. Isto non é o único, creo, que está na mesma situación. Evidentemente, a estabilización de persoal ven dada por lei, ten prazos. O prazo é o 31 de decembro deste ano. Mal iríamos se vostede pasase ese prazo. Mal iríamos. Vostede saberá por qué. En calquera caso, non é o único tema de persoal que hai que poñer en riba da mesa. Vostede fala de estabilización do persoal e que están firmando xa os contratos. Eu recórdolle que hai prazas vacantes no cadro de persoal que están sen convocar. Policía local, administración, obras, oferta de emprego público. Que oferta de emprego público se vai facer cando pois os presupostos prorrogados? Non foi capaz de negociarlos con ninguén. Simplemente traelos aquí sen falar con ninguén e intentar que ellos aprobaran a ver se lles colaba unha vez máis, non? Está moi ben, é moi bon intento, pero realmente iso non indica nada bo de vostede. Tamén deixou as negociacións con estes grupos para máis adiante tamén, como non dá feito todo xunto. Eu creo que a vostede lle queda un concello bastante grande. É o que está demostrando. Había que falar do convenio regulador nesa mesa de negociación do mes de outubro, o que se comprometeu, por certo, a súa palabra vale bastante pouco, comprometeuse vostede, que non obrigamos os demais. Pleno pediulle, claro, que fixera dentro deste ano e que traballase. Se hai un informe xurídico en riba da mesa, e se hai que cumprir a legalidade con ese acordo regulador, e grazas a Consello de Concelleiros solicitamos o cumprimento da legalidade, claro. Así de sinxelo, vostede que non fixo nin iso, que podía ter feito, pero tampouco lle dou tempo, claro. Entendémolo perfectamente. Claro, se non hai avances
e todo vai como esperando a que os demais lle fagamos o traballo, o resultado é o que vemos. O resultado é o que está á vista. Parole, parole, parole. O último que hai no expediente é o informe de xurídico que solicitamos concelleiros desta corporación que non están precisamente no goberno. E ademais, parole, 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 palabras. Sinceramente, nin tampouco de RBT, porque a RBT tamén ten un informe feito, tampouco non vimos nada pola súa parte. Evidentemente, no informe de Secretaría falase dun regulamento. Vostede, polo menos, home, digo eu, non sei, non o ten moi difícil para decir, pues queremos avanzar nisto. Queremos, pues, hai que cumprir a legalidade, hai que buscar un regulamento. Mire, suxiro yo, colle o regulamento que está tramitando a Deputación da Coruña, por exemplo. Regulamento da carreira profesional. Suba o informe, suba como un borrador, subo o expediente. Subo o expediente. E faga algo, que non fixo absolutamente nada. Moitas grazas, señor Pesadeña, pois non podemos estar de acordo que non estea feito nada. Evidentemente, é certo que existe un plazo legal ao 31 de decembro deste ano para rematar os procesos de estabilización, pero que exista un plazo legal non significa que se fagan sós. E non significa que xa por estar o plazo legal xa está todo o traballo feito, nin moito menos. Foi un traballo arduo, houve que facer pois, os tribunais de valoración, ou a medición dos méritos das persoas que concorreron ás distintas prazas, os tribunais, etc. É dicir, foi un traballo que leva tempo. Leva tempo porque tamén son distintas prazas de distintos empleados e empleadas do Concello de Cabana que resultan de facer. Lóxicamente, a carta aos Reis Magos, pois eu tamén pediría pois, telo todo feito, lóxicamente, non yo vou a negar. Eu son o primeiro que me gustaría meter todo feito. Sen embargo, os recursos municipais, tanto en horas, tempo, tamén temas doutras áreas, o día a día do Concello, pois vai levando pois unha velocidade que neste sentido, pois sí que é certo, como decía o señor Ladra, que claro, a min tamén gustaríame que fora un pouco máis rápido, non teño ningún problema en dicilo, pero tamén prefiro que as cousas vayan sobre todo ben, antes que demasiado rápido. Ese tamén é a prioridade porque son temas delicados, porque afectan aos empleados e empleadas do Concello de Cabana e porque creo que merecen toda a garantía de seguridade e bo facer neste asunto, como este tema. Xa lle digo que acabada a estabilización, empezamos co acordo do regulador, que vamos a empezar inmediatamente, e que se non convocamos a mesa de negociación con anterioridade foi porque necesitamos precisamente o marco de xogo económico, por así chamalo, que nos permita pois, poñer encima da mesa algunha proposta. Porque, como xa lle digo, cando me reúno cos sindicatos ou coa mesa de negociación, gusta meter unha proposta cuantificada que permita tomar xa decisións na mesa de negociación e non falar por falar sen poder cuantificar os datos e logo ter que andar facendo máis reunións e máis dilatacións no proceso que ao final alongan a vida temporal dos mesmos. Vale? Polo tanto, vaise facer inmediatamente e coa RPT tamén o mesmo. Agora, vamos evidentemente paso a paso. Eso non quepa ningunha dúbida. Mais, señor Pesardeño. A ver, cartas aos Reis Magos eu a vostede non lle pido. Xa me escoitou, verdade? Vostede fálame do que fai o persoal. O persoal, pois, ten que formar parte de tribunais, ten que avaliar, efectivamente. Eran bastantes prazas que estaban aquí con carácter temporal, iso hai que recoñecelo. Pero o persoal está ao 100% neste Concello? Pregunto. O mellor non. Se non está ao 100% neste Concello, eu entendo que moitas cousas non se poden facer. Iso para empezar. Entón,
Entón, cónteme as milongas que queira e fálame as trileadas que lle encanten facer. Pero a realidade é que non fai o seu traballo. Esa é a realidade, que é o que lle estaba recriminando agora a vostede. A vostede. E se non se fan as cousas é por vostede. Así de claro. Non se pode dicirlle ao pleno que a ver, que fágame propostas, veñan falar comigo a alcaldía. Non, mire, as propostas están feitas neste pleno. Se non é capaz de facer as propostas deste pleno para sacalas adiante, evidentemente o demais é que sobra. O demais é un falabarato. E de falabaratos en Cabanas xa vamos cheos. Nada máis. Ben, xa lle digo que remito máis palabras de antes. Se cando as cousas non están feitas só é por min, cando as cousas están feitas tamén será por min, digo eu. E unha cousa será coa outra. Non será só as que non están feitas, tamén serán as que están feitas. Entón, eu agardo poderlles traer novidades pronto. De verdade que son o primeiro interesado en poder xa convocar a mesa de negociación e avanzar neste asunto e deixar este tema pechado. Créame que eu estou desexando e agardo poder terlles novedades canto antes. Pasamos, polo tanto, ao segundo punto, a comparecencia do alcalde para dar explicación sobre as obras de reparación da ponte sobre o río Eume. Os solicitantes do pleno poden formular a cuestión concreta. Por favor, grazas. Señor Varela. Sí, moitas grazas, moi bo día. É unha comparecencia. Non sei se temos que explicar o que é unha comparecencia, pero debería de falar vostede primeiro. Eu considero que vostede podría explicar os motivos que lle levan a solicitar esta comparecencia e eu doulle resposta ás cuestións ou ás dúbidas que nesa explicación da comparecencia vostede motive. Ben, pois a vista de que non debe saber o que é unha comparecencia, antes de nada, pois voulle lembrar que é unha figura que está regulada na Lei 7 de 1985, 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, tamén no Regulamento de Organización e Réxime Xurídico das Entidades Locais, o ROF, unhas normativas que establecen que a Corporación Municipal, no exercicio das súas funcións de control e de fiscalización do Concello, poden solicitar explicacións aos membros do Goberno local sobre asuntos da súa competencia. A comparecencia é, polo tanto, pois unha ferramenta institucional que é destinada a garantir a transparencia o acceso á información por parte dos representantes da veciñanza, algo que, por certo, non se estila moito neste Concello. E cando solicitamos unha comparecencia estamos exercendo desde a oposición un dereito e ao mesmo tempo reivindicando un principio básico do bo goberno, a rendición de contas. Cando pedimos unha comparecencia, como neste caso, non se trata dunha petición arbitraria. Estamos a reclamar que vostede dé explicacións públicas sobre cuestións que afectan directamente a veciñanza de Cabanas. Neste caso concreto, sobre as obras que están a levar a cabo na ponte sobre o río Eume. Unhas explicacións que deben de ser claras, completas, fundadas, permitindo que os grupos que formamos parte da oposición e, por extensión, toda a veciñanza do noso Concello comprendan que a acción se está levando a cabo o seu goberno. Se vostede se nega a comparecer ou ofrece unhas respostas insuficientes, estará vulnerando o noso dereito e o dereito da veciñanza a ter esa información e, polo tanto, pedimos que nos explique que está facendo o goberno do Concello de Cabanas sobre este asunto, as obras na ponte de pedra sobre o río Eume. Ben, en resumidas contas, a pregunta é que está facendo o Concello de Cabanas con respecto ás obras da ponte de pedra. Vamos a ver. Eu entendo os ánimos, se acaso, de comparecencia, pero o primeiro que hai que lembrar é que vostedes fiscalizan, lóxicamente, como oposición o Concello de Cabanas, pero as obras non as fai o Concello de Cabanas, porque a veces dá a sensación que desvirtúase un pouco esa realidade. As obras fainas, a demarcación de estradas en Galicia, concretamente na provincia da Coruña, que é o titular e responsable da estrada xeral a seu paso polo Concello de Cabanas. Neste sentido, como vostedes saben, anunciouse fai uns días
uns días, unhas semanas, a continuación dos cortes de carril intermitentes, estes teñen lugar según o día e a hora, nun marxe entre as 9:30 e ata a final da tarde, de luns a venres, as fines de semana non están afectadas, e tamén pararase este tipo de actividades nas datas de Nadal, é dicir, nas propias datas de Nadal non terán lugar. Quen toma a decisión de facer esas cortes, esas horas, esas datas, é a propia demarcación de estradas, que é quen toma a decisión, evidentemente, atende ou pode atender, porque tampouco tiñan por que facelo, pero efectivamente o fan e atenden as peticións que se lle fan desde os concellos de Cabanas e Pontedeume, arredor das horas, afectacións ao tráfico e mellores momentos para levar a cabo certas actividades. Gustaríame novamente remarcar que o toman en consideración, pero que non tiñan por qué. Eles poderían cortar o tráfico cando les consideran na súa estrada. Eso non quita que, atendendo a esta cuestión, na maioría dos días, por exemplo, pois esta semana ou hoxe concretamente en algún medio de comunicación viña unha noticia pois que as esperas para cruzar a ponte nestes días non superaban os 10 minutos. Unha novidade ou unha noticia pois que en xeral está ben, e temos que lamentar, efectivamente, onde o Concello de Cabanas, pois concretamente un par de días onde as colas pois foron máis do esperado. Neste sentido, o Concello de Cabanas, que está perfectamente en coordinación co Concello de Pontedeume, dada a relación que une entre veciñanza entre concellos, trasladamos unha solicitude de reunión cando foi o primeiro día dunhas colas que non son admisibles para a desenvolver a vida social e laboral da veciñanza dos dous municipios. Solicitamos unha reunión coa demarcación de estradas co fin de avaliar, primeiro, que había pasado, cal foi o motivo para que ese día se deran estas circunstancias. Segundo, cales poderían ser as medidas a tomar. Terceiro, implantación de novas medidas. Neste sentido, a nos gustaríanos destacar que xa na primeira reunión fixemos algunha proposta, por exemplo, no cruce de Cardeita, para que a xente que vai á autopista, pois xa se pode avisar ali, xa pode tomar algunha ruta alternativa, e o mesmo pois, no lado do Concello de Pontedeume. Este tipo de cuestións, pois, ou este tipo de medidas, ou esta concretamente, non foi levada a cabo nos pasados días. Pois gustaríanos insistir en que sexa levada a cabo, en que sexa tida en conta e en ver o seu impacto. Estamos á espera, tanto o Concello de Pontedeume como de Cabanas, de facer unha reunión con eles na que nos avanzarán o estado último das obras, plans e previsións que dispoñen, cales serán as medidas que se poida tomar para intentar avaliar os cortes de carril cando sexan dunha maneira máis frecuente, porque agora mesmo pois, estaban coa pilotaxe dos pilares da ponte, coas catas, pero non é a obra como tal propiamente dita. Cando teñamos a reunión coa demarcación de estradas, pois poderei terlle máis notificación. Agora mesmo estamos á espera da data e da hora da reunión e, mentres tanto, non lle podo indicar nada máis. Dende o Concello de Cabanas, iso sí, insistimos en que avisen o máximo posible. Eu entendo que para a empresa responsable que leva as obras é complicado, pois, tamén facer un plan completamente axustado. Moitas veces, pois, as obras, pois, un retraso de algún provedor, unha tarefa que leva un pouco máis de tempo do esperado, pois pode ser, pero intentar minimizar o máximo posible e a espera de que a demarcación, que é realmente quen ten o poder e a coordinación, pois poida facelo. Non sei se ten algunha pregunta máis ou se alguén máis quere intervir. Señor Valera. Sí, o que pasa é que vostede omite nesta intervención que hai un acordo plenario no que vostede se comprometeu a manter informado a todos os grupos sobre as posicións, os pasos a dar, que polo menos no BNG, e entendo que tamén noutro grupo que asina esta
que asina esta proposta de pleno, esta petición de pleno, que tampouco teñen esa información, na que vostede non nos informou de nada, non sabemos que pasos deu, non sabemos en que termos se pretende reunir, reunións que, por certo, fan o sea, cando pasan as cousas, non? Unha vez que pasa os problemas que son previsibles, que todo o mundo sabía que iba a pasar, cando empecen outra vez os cortes, que vai haber retencións, vostedes actúan despois, e sempre a remolque de Pontedeume. Mire, este asunto é quizáis dos mellores exemplos da incapacidade deste goberno municipal para estar a fronte dun concello. Como dicía o compañeiro antes, este concello quedalle grande. Vemos como en vez de ter un alcalde que fai o seu traballo, ao que se dedica vostede é a facerlle oposición á oposición, non? Nas redes sociais. Temos que agradecer que sexa quizáis o fan máis destacado das redes do BNG de Cabanas, as que, por certo, responde en tempo récord. O Gallá tívese o mesmo apuro para exixir responsabilidades ao resto das administracións relativas a Cabanas. Responde, ademais, cunha sarta de mentiras que son facilmente desmontables, chegando a dicir que o BNG se suma á proposta do Partido Popular. Vostede, de verdad, nos está tomando por parvos? Vostede está tomando por parvos a veciñanza de Cabanas? Mire, que llevou a desmontar as súas mentiras. Programa electoral do BNG de maio de 2023. Leo textualmente. Exixir ao Goberno medidas para paliar as molestias que van causar as obras na Ponte de Pedra no tráfico do Concello, particularmente a gratuidade do tramo da P9 entre Fene e Miño, polo menos durante a duración das obras, para disuadir o tráfico que non sexa local. Cuestión, por certo, xa falamos deste pleno, que non habría que solicitar se non fose porque foi o Partido Popular o que prorrogou a concesión da P9 ata 2048. Sen esta nova concesión do goberno Aznar xa estaríamos libres de peaxe. Creo que non hai nada similar no programa do Partido Popular co que vostede se presentou ás eleccións. Seguimos. Pleno do 29 do 11 de 2023. Moción do BNG que se aproba neste pleno por unanimidade. Moción do BNG, non do Partido Popular, nos mesmos termos. Febreiro de 2024. Proposición non de lei do deputado do BNG, Néstor Rego, na que se rexistra no Congreso das Deputadas e dos Deputados unha proposición do BNG, non do Partido Popular, sobre esta mesma cuestión. Hai que lembrarlle tamén que agora que vostede pretende abandeirar a solicitude da liberación da peaxe, que desde que se aprobou neste pleno, no pleno de novembro, a iniciativa do BNG, o 29 de novembro, non enviou esta proposta ao Ministerio ata o 2 de febreiro, como xa se dixo nun pleno anterior. Tampouco é certo o que di vostede de que non propoñemos alternativas. Fixémolo no pleno extraordinario sobre este tema cando soubemos de forma oficiosa dos problemas durante as probas. Problemas dos que vostede nos teria que ter informado, pero que non o fixo. Nese pleno que celebramos o 24 de xullo, tamén a instancias da oposición, abrimos a porta a alternativas. A vez que soubemos dos problemas que houbo, pois propoñer alternativas a estas obras. No que ten a ver cos efectos da circulación, desde o BNG, levamos meses alertando, tanto nos dous concellos como no Congreso, da necesidade de poñer en marcha alternativas. A nosa medida da eliminación das peaxes é axeitada, pero non é a única. Vostede propuña agora outra, que sacou agora, pois non sei de onde. Pero vista a incapacidade do Ministerio de propoñer medidas paliativas xa na iniciativa de febreiro de 2024 no Congreso, incluímos explícitamente a promoción nos paneis informativos sobre as obras de indicar que se colleran desvíos na P9 para evitar que ese tráfico pasante se vise afectado pola ratoeira que é a Nacional 651, algo que é obvio, pero que semella que o señor Puente, o ministro, non foi capaz de discorrer por si mesmo, e tampouco vemos que os gobernos municipais dos dos concellos sexan capaces de exixirlo. E agora que volven as obras, volven a repetirse os mesmos problemas. Día sí, día non. Un día sale unha nova e celebramos que son 10 minutos, ao día seguinte son 20 ou 30. O Ministerio mira para outro lado e vostede e o seu homólogo de Pontedeume andan os dous a velas vir. E nin tan sequera avisan a veciñanza para que se poida planificar. Non se explica que tivera que ser a prensa a que anuncie un venres e o BNG na mañá dun sábado o comezo das obras entre a veciñanza e alertase dos problemas que van a acontecer, efectivamente aconteceron. E para colmo, temos un alcalde que ademais vai a remolque do que fai o alcalde de Pontedeume, que ata lle copia palabra por palabra os comunicados que fai o Concello de Pontedeume. Quen nos goberna realmente? O señor Bernardo ou o señor Couce? Xa lo dixemos.
O seu silencio só ten dúas interpretacións. Ou vostede non quere informar a veciñanza, ou vostede non está informado. E as dúas cuestións son imperdonables. E por iso estamos aquí. Por iso estamos neste pleno e nesta solicitude de comparecencia pedíndolle explicacións sobre o seu traballo sobre este tema. Moitas gracias, señor Vale. Desde logo que ten vostede un sentido de humor moi hábil. A veces non yo pillo, pero é moi certero. Vamos a ver. Entón, o ministro Óscar Puente non é capaz de discurrilo, pero polo que vexo o deputado do BNG non é capaz tampouco de exixillo, porque ata día de hoxe podría haberlle dito e posto como condición. Óscar Puente está ali como ministro gracias, entre outros, ao voto do BNG, co cal eu entendo que non lle sería moito difícil falar co seu socio de goberno e dicirlle pois, que evidentemente isto non pode ser así. Mire, nosotros non lle podemos informar das problemas que vostede entérase de forma oficiosa da estrutura da ponte, porque se nosotros lle preguntamos ao Ministerio, e o Ministerio aínda non nos elabora unha resposta e nos traslada de maneira como a vostede lle gusta, oficial, rexistro de entrada, etcétera, eu non podo informar ao Pleno do Concello de Cabanas en base a comentarios, dimes e diretes. Eu informo da comunicación oficial que fai o Ministerio aos concellos de Pontedeume e, neste caso, de Cabanas, que é o que nos ocupa, lóxicamente. E se o Ministerio aínda non trasladou unha novidade ou unha noticia, vamos decir, de maneira oficial, da actualización das obras que eles están facendo, eu non podo ir a xunto vostede a dicirlle agora dinme nun comentario tal, logo parece ser que tal cual, non, agora cambian en vai non sei que, eso non é informar, eso é falar, falar por falar. E nós aquí o que nos ocupa é a información verídica que as administracións trasládase entre sí. Neste caso, cando o Ministerio dé a traslado de algunha novidade polas canles que efectivamente establecese, ben sexa en reunión, que tamén me vale perfectamente, con eles, ou ben sexa nun escrito ou documento achegado por algunha maneira, eu fareille partícipe do mesmo. Mentres tanto, as típicas informacións que non sei que lle habrán dito a vostede, pero xa sabemos como funciona o xogo do teléfono roto. Din, logo non era así, logo era de outra forma e logo non ten nada que ver o que pasaba coa realidade. Imos esperar a que o Ministerio, que ten as preguntas formuladas, que está plantexada unha reunión con eles, informe ao Concello de Cabanas de cal é a situación e cando teña as novidades en riba da mesa, eu darelle traslado das mesmas. En relación aos textos escritos entre o Concello de Cabanas e Pontedeume, eu entendo que o BNG, que moitas veces vai moito por libre, non sexa quen de sincronizarse, non? Eu quería indicarlle que o Concello de Pontedeume e o Concello de Cabanas sincronizaron os seus comunicados e, polo tanto, as palabras son as mesmas. Iso non é nada malo, ao contrario, é unha sincronización entre administracións, ademais, neste caso, de distinta cor, que é o que redunda nun traballo conxunto en favor dos veciños de Cabanas e de Pontedeume, deixando ao lado calquera beneficio ou marxe partidista. Polo tanto, o comunicado era o mesmo, efectivamente. E o comunicado era o mesmo para sair o sábado en prensa, nas redes do Concello de Pontedeume e nas redes do Concello de Cabanas. E se vostede estaba ávido a ver as redes sociales, verá que foron ao mesmo tempo. E non é ao mesmo tempo porque eu estea co móvil 24 horas ao día esperando a remolque do que outros fagan, senón porque anteriormente sincronízase, prepárase o texto e publicítase á vez para informar a veciñanza ao mesmo tempo e ao mesmo día que o saca a prensa. Non 3 días antes, 2 días antes, ni nada. Foi o sábado cando informouse a veciñanza, que saía na prensa e o comunicado dos concellos de Pontedeume e Cabanas. A vez, de maneira conxunta e sen ningún problema. Iso non é ir a remolque. Iso é traballar conxuntamente en equipo. De acordo? En relación ás datas, pois,
Que quere que lle diga? Efectivamente, o di vostede. O 29 de novembro de 2023 é cando vostedes trouxeron aquí a proposta, e o 26 de febreiro é cando a Xunta nas redes sociais os escritos do Congreso dos Diputados. Aquí está o escrito do 19 de outubro de 2023 por rexistro de saída do Concello de Cabanas, enviado por min personalmente, a demarcación de estradas solicitando a gratuidade da peaxe nese tramo. Ben, 19 de outubro de 2023 é anterior a 29 de novembro de 2023 e 26 de febreiro de 2024. Non teño moito máis que decir. Por tanto, sí, alegrámonos que se sume a nosa proposta. Seguinte intervención, imos deixar tamén que participen o resto dos grupos. Alguén? Señor Pérez Sardiña. Moi ben. Sinceramente, pareceme moi ben que o Concello de Cabanas e o Concello de Ponteo me fagan comunicados conxuntos, é o lógico. Que esteñan coordinados por algo que os afecta mutuamente. Nos, cando fixemos as propostas, falábamos da afección que tiñan os servizos dos veciños e veciñas de Cabanas, que teñen que ir a Pontedeume, ben sexa por motivos educativos, por motivos sanitarios, motivos comerciais, en menor medida, pero evidentemente hai unha afección común, non? Por desgraza, non nos enteramos por vostede de que as obras se ian reiniciar. Ainda que en setembro nos dixo, e aí hai que decirlle que non de forma verídica, porque estaba a vista, evidentemente, que iban volver a maquinaria que estivera antes. Non volveu a maquinaria que estaba antes, volveu outra. Pero para no mes de decembro, bueno, finais de novembro, comezos de decembro, que vimos agora como se puxo unha nova tolva diferente ás anteriores. Había unha tolva dunha maneira, agora hai unha tolva diferente, e, en principio, o que están facendo agora na ponte, polo que sabemos de ver, comprobar, non de algo que nos informara vostede, evidentemente, non de algo que nos informara vostede, que tampouco nos informa aquí neste pleno, por certo, que é público e que pode informar a todos os veciños. Ten unha oportunidade, señor alcalde, de informar non só os concelleiros que estamos aquí, nin entrar en discusións con os concelleiros que estamos aquí, senón tamén de informar os veciños a través deste pleno. Home, non pasa nada. Pero eu teño que decirlle, porque así mo levan comentado veciños e veciñas que pasan por aí periódicamente, que agora mesmo que están facendo son perforacións de maior amplitude, de maior sección nos pilares da ponte. Iso provoca vibracións e os coches que pasan por esa ponte pois resulta que se asustan cando teñen que pasar por cando se están realizando as obras. Vostedes non constatan absolutamente nada. Nada. De feito, unha das cousas que teño que dicirlle é que neste expediente deste pleno non hai ningún só documento do Concello de Cabanas, nin administrativo, nin de tipo político, nin nada. Ou seja, ni siquiera a moción que aprobamos no seu momento aparece neste expediente. Ou seja, que non existe. Que lle quere? Non a pon para que non lle mandemos cumprir, verdade? Ou seja, o que aproba este pleno é como se non tivese ningún valor para vostede. Unha vez máis, teno que recoñecer? Así. É que, vamos, que Conteme o que queira. Cónteme o que queira. Como flautista da Melín, igual. Non lle creo. Para demostrarnos que vostede informa, o primeiro que ten que ter é un mínimo de respeto por este pleno. E non o fai. Parecenos moi ben, que teña moi boas relacións con Pontedeume, que solucionou os seus problemas, pero, ademais, teño que dicirlle que Pontedeume ten informes da Policía Local sobre o tráfico e sobre as afeccións ao tráfico e puntualmente trasladallas á demarcación de carreteras. Do Concello de Cabanas non temos absolutamente nada de que informarnos porque o señor alcalde non fixo absolutamente nada. Nada. Mais que comunicados conxuntos, falar e falar. Que está moi ben.
E discutir tamén, porque iso de discutir nas redes sociais é a última moda política, non? Pero realmente eso non é a vida real, A vida real é a dos veciños e veciñas que teñen que pasar por aí todos os días. Que me mandan mensaxes dicindo, vexo sobre Manuel, botamos media hora para pasar a ponte, para recoller os nenos. Sabe vostede que eu lle dixen neste pleno, o que eu dixen, que non se podía afectar o horario de entradas e saídas dos colexios. Fixeron caso? Ninguén fixo caso. Pero vostede pensa que eu quería que vostede iba a facer algo? Evidentemente que non. Evidentemente que non. Na explicación que acaba de dar, ni sequera se acorda diso. Porque, para que, home, se nin merece non merece nada. O que facemos neste pleno non merece nada, hombre. Aquí vimos expoñer os problemas dos veciños e resulta que se nos fai caso omiso. Caso omiso. Oídos xordos directamente. Despois nas súas explicacións, enzárzase nunhas discusións que digo eu, bueno, pero este home pa onde vai? Pa ningún lado. Che non é que lle quede grande, home. Vamos ir un pouco máis alá. De verdade, vostede non naceu para isto. O seu traballo está vendendo motos por aí adiante. Aquí non. Iso non funciona así. E non é porque non lle digamos, xa lle pedimos tamén informes da Policía Local, a ver que informes da Policía Local había sobre o tema de tráfico. Tiveron oportunidade de ter informe de tráfico e de afección directa ao Concello de Cabanas en varias ocasións e non houbo ninguna soa actuación pola súa parte. Ninguna. Ese era pola tarde o problema, porque, a ver, os problemas todos foron pola mañá, foron un horario de traballo da Policía Local deste Concello. Son pola mañá. E algúns pola tarde, pero máis puntuais. Que me está dicindo? Que eu botou dos días, mire, perdoa, acábame de mandar hoxe pola mañá fotos do atasco que se formou aí a primeira hora para entrar en Pontedeume, no horario de entrada de colexios. Que lle parece? Vostede vive na realidade ou vive nas redes sociais? Eu pregúntolle. Acabamos de mandar, outro día, onte, igual, antes de onte, igual. É dicir, Xosé Manuel, tarda media hora en pasar o ponte. Outra media hora para volver. Unha hora perde a xente de pasar dun concello a outro. Que lle parece? Un día normal, Non vamos falar dos días que chega a caravana aquí a Cardeito ou pasa para arriba. Deses días, pois claro, como di vostede, son 2. Pero, home, como se vai repetindo iso en moitas ocasións, e esta situación en moitas ocasións, é porque precisamente vostedes non informaron a cidadanía do que non están facendo ou que deixan de facer. Tiveron varias reunións. Aquí non veu a informarnos de ningunha das súas reunións coa demarcación de carreteras. A ver, non nos informou nin sequera de que chegara o informe, que chegara o proxecto en setembro de 2023, cando gobernaba vostede, porque o proxecto pediuno vostede nunha reunión con Estradas en setembro de 2023, verdade? E chegou a este Concello por vía de rexistro e nos pedimoslle que trouxera ao pleno, verdade? Trouxo ao pleno? Non. Non lle dou a gana. Ese é o que respeto que lle ten vostede os representantes dos veciños que estamos aquí. Non creo que sexa conveniente seguir con este tema e coa súa maneira de actuar políticamente. Porque a vista está, non vai a ningún lado. Señor Varela, tiña vostede o turno de palabra pedido. Logo o señor Ladra. Si quere que fale o señor Ladra por manter a orde de... Bueno, está moi ben que vostede mandara o escrito, pois, pedindo a gratuidade da P9 en outubro de 2023, facendo súa a proposta do programa do BNG de maio do mesmo ano, celebramos que abrace as teses nacionalistas. Pero o BNG non vai por libre. O BNG o que pasa é que non ten ataduras, é ben diferente. E iso nos permite condicionar un voto na investidura a uns beneficios para Galiza, cosa que non foi o Partido Popular, pronta alternativa, por certo, do Partido Popular de abrazar a ultradereita de Vox e poñer en riba, a vez, os problemas que ten a veciñanza de Cabanas en cuestións que dependen do goberno do Estado. Nós non formamos parte do goberno do Estado, non somos socios do goberno, polo tanto podemos exixirlle a ese goberno que atenda as necesidades de Cabanas, cousa que non fan, por certo, nin o alcalde de Montedeume, nin vostede como alcalde de
de Cabanas e votan a favor nun pleno, todos os grupos, de pedir unhas cousas ao Ministerio e despois, xa que vamos a remolque do alcalde de Pontedeume, un alcalde que ten un ministro do seu mesmo partido é incapaz de urxirlle a que tome medidas. Imos ir a remolque de Pontedeume nese aspecto. E, por outro lado, vostede que vai a estas reunións, que leva a estas reunións? Que propostas leva? Leva as propostas que se aproban en pleno, como as que se aprobaron en plenos anteriores? Cales leva? Porque vostede está condicionado tamén, está en minoría neste pleno. Entón, o que se aproba neste pleno é o que debería levar vostede como portavoz este Concello a unha reunión. Pero non sabemos con que postura vai a esas reunións. Señor Ladra. Muchas gracias. Bueno, evidentemente que todas las obras, y somos conscientes que todas las obras conllevan molestias, problemas, inconvenientes. Todo el mundo está en contra de las obras cuando se hacen, pero todo el mundo las pide. Y eso aparte, pues, es lo que tienen las obras. Pero sí que es verdad que cuando se están realizando las obras hay que intentar mitigar lo máximo posible, pues, por los efectos de ellas, ya sean pues cortes de tráfico y molestias diversas que puedan causar todos ellos, ¿no? Y más en obras de tan larga duración como puede ser la reparación del puente. Desde hace tiempo llevamos peleando a nivel agrupación política y grupo político aquí en Cabanas, no solamente nosotros, sino muchos otros partidos, la gratuidad de los peajes entre Ferrol y Coruña, ¿no? Esta era una oportunidad muy buena y ahí también pues nosotros como parte implicada también, porque gobernamos en el gobierno del Estado, evidentemente pues también nos quejamos y hacemos fuerza para que eso se lleve a cabo, ¿no? Es complicado porque hay una concesión en vigor y bueno, hay diferentes intereses complicados de solventar, pero hay que seguir luchando, ¿no? Esta es una oportunidad de oro que tenemos esta comarca para intentar forzar y unirse, porque no es un problema solamente de Cabanas y de Ponteume, ¿no? Sino que también es un problema que afecta a toda la comarca y considero que todos los concellos de la comarca deberían de hacer fuerza para, ahora más que nunca, intentar forzar esa gratuidad de los peajes entre Coruña y Ferrol. Creo que si no se aprovecha es una oportunidad perdida, una gran oportunidad perdida y usted que tiene mano en la mancomunidad de Ferrolterra, plantéenlo en la mancomunidad de Ferrolterra. Es la oportunidad de oro para ir todos juntos de la mano. Yo creo que todas las alcaldías, grupos políticos vamos a estar cogidos de la mano para luchar contra él. Háganlo. El apoyo del Partido Socialista de Cabanas lo tiene y seguramente que el del Bloque y del señor Sardiña también lo tienen. No va a tener problema ninguno por ir toda la comarca a luchar por esa gratuidad y hacer fuerza. Evidentemente, Cabanas y Ponteume en solitario, desde luego, no van a hacer absolutamente nada. Somos dos pelagatos ante un monstruo. Bueno, pues unámonos. Es decir, esto es un beneficio para todos y todas. Así que soluciones hay que hacer fuerza, hay que estar juntos. Tenemos una oportunidad muy buena porque esta obra va a durar bastantes meses, así que tenemos tiempo para pelearlo, lucharlo y molestar. Así que, y voy en contra del propio ministro de mi partido, pero es que es así, es decir, un propio ministro y aquí también hay más implicados, está la Xunta de Galicia que tiene que también forzar y el Partido Popular a nivel nacional también forzar, evidentemente, porque al final si hoy en día tenemos peajes también es responsabilidad de ellos. Así que hagamos unión y vayamos todos a favor de esa gratuidad, porque realmente muchas de las causas que muchos de los problemas que estamos teniendo actualmente es por no tener esa vía gratuita. Porque sí que es verdad que tú hoy en día para ir hasta Coruña desde Cabanas son cerca de 5 euros. No todo el mundo se puede permitir el lujo de ir y volver y son 10 euros. ¿Vale? Entonces,
por esa parte, por favor, traslade a la Mancomunidad, traslade a los concellos de toda la comarca y verá cómo, ya no solamente de Mancomunidad, sino comarca, y verás que muchos concellos se apoyarán en esta moción, ¿no? Respecto a la información de las obras, sí que es verdad, y nosotros que somos conocedores de cuando estábamos gobernando, sí que es verdad que muchas veces falta información, pero bueno, intente agilizar, que den información, haga requerimientos, como si tienen que ser pues todas las semanas, háganlo. Pero sí que es verdad que hace falta información, la gente demanda información y la administración considero que debe tener la mayor información posible de lo que están haciendo en el puente. Más que nada para saber. Y por su parte, solicita informes a policía local, a técnicos municipales, de los problemas que está causando estas obras, cómo se pueden solucionar, desvíos provisionales, intentar señalizar en nuestras vías de nuestra propiedad, intentar forzar que la gente se desvíe por otras vías para no hacer estos atrancones que se están realizando algunos días hasta cerca de Cardeita o sobrepasando Cardeita. Y bueno, el tema del comunicado que dio mucho que hablar, si, bueno, nosotros en nuestro gobierno también lo tenemos hecho. Es algo muy importante el hacer comunicados conjuntos con otras administraciones, ya sea Pontedeume o sean otros ayuntamientos. La unión hace la fuerza y no, yo esa parte no lo critico porque está bien hecho. Moitas grazas, señor Ladra. Comezando por orde, señor Pérez Sardiña, pois, mire, eu da vibración da Ponte da Pedra, da xente que pasa por ali, pois non tiña coñecemento, por exemplo. Se vibra ou non vibra, pois eu entendo que teñen ali os técnicos que comprenderán o que están a facer e se o tráfico está aberto para pasar, lóxicamente non haberá ningún risco. Se a ponte vibra máis ou vibra menos, pero ali hai unha persoa que está vixiando todo isto, no mesmo momento no que vexa algún indicio de perigo, estou convencido de que o Ministerio e, polo tanto, a súa demarcación de estradas en Galicia tomaría a decisión de parar a circulación pola obra do ponte, porque a seguridade tanto dos operarios que traballan ali como dos que transitan por riba da ponte, xa sexan coche ou xa sexa a pé, pois evidentemente o primeiro e ninguén o dubida, e eu estou plenamente convencido deso, co cal sí que fago un chamado a que a xente pois, teña a tranquilidade de que vibre máis ou vibre menos non hai ningún problema. En relación ás molestias, eu entendo perfectamente. O sea, eu entendo, comprendo, solidarizo e vexo normal as molestias, as queixas que a veciñanza lle pode ocasionar pois que un día pois que teñan que ir a buscar os seus fillos e as súas fillas ao colexio ou instituto, neste caso ubicados en Pontedeume, que se trasladen, tarden media hora en cruzar a ponte. Lóxicamente, un trastorno para a rutina diaria dos veciños e veciñas do Concello de Cabanas é comprensible as súas queixas. Efectivamente, é así, pero máis alá das propostas que traslada o Concello de Cabanas, ao final, pois nós encomendámonos ao Ministerio as medidas que poida adotar e, ao final, é o responsable último de adotar as propostas que dende os Concellos de Pontedeume de Cabanas se lles traslada. Neste sentido, sí que é certo que a maioría dos días pois non hai ningún problema e o que temos observado é que influe moito, senón, por decir xa que é o único factor diferencial, os metros de carril que se xan cortados. Evidentemente, medio carril cortado da Ponte de Pedra indica unha caravana de polo menos media hora, 45 minutos. Se o tramo cortado é de 30 a 20 metros, apenas existe ningún problema no tráfico. Isto é así, eles o saben, eles o teñen controlado ben coa cámara da DXT, o teñen controlado cos distintos sensores implantados nas estradas que levan a Ponte da Pedra, saben cantos vehículos circulan por hora, cantos circulan por minuto, canto tempo pasa un vehículo en riba do carril, eles teñen toda esa información, están en constante vixiancia e lles implantan as ordes aos que están os señalistas, neste caso, ou o semáforo, para que intenten axilizar o tráfico o máximo posible.
Entendo tamén que ante un corte de carril grande isto non é suficiente, lóxicamente. E vostede di que falta, evidentemente, informes. Ben, eu entendo que vostede, pois, gústelle os informes e o comprendo lóxicamente. Iso non significa que dentro do Concello de Cabanas non fagamos propostas. E as propostas as facemos dende Cabanas, dende o Concello de Pontedeume, dende Ferrovial, que é a empresa que executa os traballos, e dende a demarcación de estradas. Tivemos, como xa lles indiquei, unha reunión antes do inicio xa unha antes de inicio dos cortes de carril en marzo del 2024 e houbo outra máis adiante, pode ser antes de verán, se non lembro mal, na que persoalmente as policías locais de Pontedeume, de Cabanas, membros do goberno de Pontedeume, de Cabanas, membros da obra do Ferrovial e membros da demarcación de estradas avaliaban distintas medidas. E ali lévanse, xa respondendo tamén á pregunta do señor Valela, lévanse propostas. Unha das propostas achegadas polo Concello de Cabanas foi que o cruce de Cardeita era unha oportunidade para que aquela xente que desviase ou quixese ir pola autopista fixese o percorrido pola rúa do Concello, en vez de ter que esperar o atasco dende o cruce de Cardeita ante a rotonda da Ponte da Pedra do lado de Cabanas. Moita xente que, ante un atasco neste tramo, decide ir por arriba e enlazar directamente coa autopista, é unha boa idea, é unha medida indicada e trasladada pola parte de Cabanas. Con informe ou son el, a medida está trasladada. Outra cousa é que nestes días pois os responsables da obra pois decidiran que non fora necesario. Ben, pois haberá que insistir neste sentido, como di o señor Ladra, pois teremos que seguir insistindo para que se cumplan estas medidas, sobre todo nos momentos nos que o atasco vai ser importante, porque claro, ata agora son ocasionais. Lóxicamente nun futuro pois poderían ser moito máis longo. E por rematar a pregunta do señor Valela, as reunións ás que vamos é ese o ánimo. Vamos a ver, quen convoca a reunión é a demarcación de estradas e, polo tanto, a convoca cunha orde do día e xa cunha serie de asuntos a tratar. E nós, sobre esos asuntos, levamos algunha proposta como a que lle acabo de decir do cruce de Cardeita. E ante esas propostas, eles toman nota, avalían e fan as medidas que crean oportunas na súa estrada e na súa obra. Dende o Concello de Cabanas poderemos seguir pedindo, seguiremos, por suposto, insistindo, seguiremos avaliando para mirar outro tipo de medidas que sexan máis efectivas, porque evidentemente a veciñanza pois quere e demanda, como non podía ser de outra maneira, cruzar a ponte nun tempo lóxico, correcto e asumible para desenvolver o día a día, e así o faremos. En relación á Mancomunidade de Ferrolterra, sí que é certo que nese sentido pois, é unha boa idea. Xa saberán vostedes, sobre eso falaremos próximamente, da constitución da Asociación de Concellos Afectados pola AP9, que actualmente pois, promovía dunha maneira especial o Concello de Abegondo co seu alcalde Santiso. Tamén sería bo trasladarlle pois, esta medida ou este asunto a esa asociación que estáse a crear, que poderei informar no seguinte pleno. Non chegamos a tempo no pleno de novembro porque non estaban todavía listas certas cousas, pero no pleno de xaneiro poderei informar sobre esta asociación e as súas condicións para avaliala aquí entre todos. Mentres tanto, sí, daremos traslado tamén á Mancomunidade de Ferrolterra, é unha boa idea e penso que é a oportunidade efectivamente lóxica no momento de poder tentar conseguir unha cuestión deste tipo e ser pesado ata que o consigamos, porque lóxicamente unha cuestión así non se fai dun día para outro, non se fai de forma fácil, hai moita xente que está implicada, hai moita xente que ten que facer as súas valoracións, tanto aquí como en Santiago, como en Madrid.
E se hai unha oportunidade esta, tendo en conta que a obra xa estaba prevista para un mínimo de 2 anos, pois é o momento. O faremos, dende logo que a hora de facer a petición, pois eu encantado de que cantos máis sexamos de todas as cores políticas, o logremos, porque ao final, cantos máis sexamos, máis forza faremos, e ese é precisamente o ánimo de colaboración, neste caso, co Concello de Pontedeume. En canto, por último, rematar, en canto ao proxecto da obra, señor Pesadriña, pero vostede tivo acceso ao proxecto da obra. Deuselle acceso ao proxecto da obra. Non tivo vostede acceso ao proxecto da obra. Eu pedín o proxecto da obra da Ponte de Pedra porque me parecía correcto e axeitado que o Concello de Cabanas pudese ver ese proxecto. E chegou o proxecto ao Concello de Cabanas. E unha vez chegado, pois, evidentemente, quen quera velo, pois, está aí a disposición. Lóxicamente, o Ministerio e a súa demarcación pois, fai a información. Eu sei que pois, eles están no día a día e teremos que seguir pedindo máis información máis precisa. Tamén sei que hasta certo punto pois, eles poden informar no día a día e seguiremos pedindo a información, pero o proxecto está aí para que non queira ver. Listo. Señor Pesadilla. Sí, eu pido segunda quenda, porque, claro. Dime que se quer ver o proxecto. Mire, cando souben que o proxecto entrou por rexistro, foi xaneiro de 2024, que vostede non me informou, En xaneiro de 2024, evidentemente, eu xa tiña conseguido o proxecto a través da plataforma de contratos do sector público do Estado. Este Concello, a día de hoxe, recibín a información que nos está dando aquí de palabra. O que sacamos, que non sacamos nada en claro dos debates que houve aquí sobre ese asunto, seguimos sin sacar nada en claro, porque vostede fala sempre de propostas, pero aquí ni nos fixo unha relación das propostas que trasladou, ni sabemos, bueno, agora sabemos algo máis, que hai un control de caravanas, non sei que, bueno, iso está moi ben, efectivamente, é normal que ten que ser niso, que teñen que controlar efectivamente como está o tráfico, pero iso fai tamén a DXT, porque normalmente cando había caravanas aquí na ponte aparecía sempre a policía, bueno, que a Garda Civil de Tráfico e a axilizar, o seña, iso xa é algo que ven inherente. Que hai unhas obras extraordinarias e que seguen monitorizando a ponte, bueno, pois parecenos ben, pero aquí hai cuestións extraordinarias que non se están avaliando, entendemos. Que houve unha reunión e ali nesa reunión avaliaron verbalmente os dous concellos, as policías locais e todo iso. Bueno, pero tampouco nos dixo que falaron ali. É a primeira noticia que temos. Que quere que lle diga? Este pleno acordou de que nos informase. É como se oíra cantar, igual. Como se oíra cantar, dalle igual. Sobre que a maquinaria volvía en setembro non ten nada que decir, claro, porque iso era información verídica de vostede. A única información verídica que chegou a este pleno foi en novembro, no pleno ordinario en novembro, foi unha contestación do Goberno do Estado que nos chegou a nosotros antes que a vostede, que iso é sorprendente, pero bueno, non era tan sorprendente. Despois, a continuación, xa fixeron inmediatamente o anuncio conxunto Pontedeume Cabanas de que iban a comezar outra vez as obras. Pero a única información que tivemos nós oficial do Goberno do Estado, o señor Puente, que nos contestou, que nos contestou, é que as obras se iban reanudar. Despois de avaliar, pois, distintas cuestións de estabilidade, bueno, de todas esas cousas, non? Que hai problemas aí, efectivamente. Entón, pola súa parte, non nos dixeron nada. A pesar de todas as reunións que tivo, vostede está informado das obras e non informa a corporación. Porque eu supoño que nesas reunións vostede tamén fará preguntas, non? E oficialmente o Ministerio, como vostede fala, eu non entendo aquí a posición de que non, é que iso xa ten que resolver o Ministerio, son cousas do Ministerio, bueno, xa o Ministerio xa ve, pero nesas reunións non lle pregunta ou non fala con eles, ou vostede ten a oportunidade de facelo, que non entendemos o seu papel en todo isto. Sigo sin entendelo. E despois xa o de menospreciar os informes,
parte daqui do persoal municipal, pois na súa liña. A oposición pediu un informe e vostede di que non fai falta, claro. Pero de repente para todo eso non fagan ese traballo que son moi molesto. Para mirar o tema das caravanas que hai abaixo tamén son molestos os informes, polo visto. A vostede moléstalle todo iso, en serio? Moléstalle? Eu non vin cousa maneira. Non hai mellor maneira para defender os dereitos dos veciños que documentar as cousas, traelas aquí dignamente e decir, mire, pois mire, este alcalde moves un pouco por este concello, mira o que lles pasa aos seus veciños, o básico, o básico. Pero vostede non, vou ali, fago unha reunión e xa está todo resolto. Aí tiveron o resultado e aí teñen o resultado. Non sei. Vender motos sí, pero gobernar un concello... Moitas grazas. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. Verá vostede, hai moitas formas de moverse polo Concello. Eu entendo que o informe é unha delas e, por suposto, é a máis patente e constatable dos asuntos, pero, lóxicamente, nunha reunión pois dese tipo, na que xa ven a orde do día, pois un vai co ánimo de colaborar e dar as maiores achegas posibles as propostas para regular o tráfico da mellor maneira posible. Non é unha mesa redonda, pero, lóxicamente, pois, durante a conversación ou durante a reunión, pois, surxen propostas, un intervén, outro matiza, outro aporta, pois, un dato que a primeira parte non contaba, e nese sentido, pois, nútrese a conversación e nútrese a proposta. Pódese chegar ali co informe, pero o importante é o que ali todo o mundo fale acorde para aprender todos, porque ao final todos somos partes implicadas e queremos o mellor da veciñanza. Pódese solicitar ao Ministerio que levante acta desas reunións se así vai mellor a cuestión, pero en calquera caso o importante é dar traslado das nosas propostas e a partir de aí que sexa o Ministerio, lóxicamente, como responsable das obras, que pois tomará a decisión final última de que fai, cando fai e como fai. Eu o que si intento insistir moito é en canto á información dos cortes de tráfico e unha precisión máis nas afectacións do carril, porque é certo que actualmente, pois, claro, a mensaxe é pois, que poden suceder as cortes nun período do día, pero que eles no día a día, eu tamén comprendo a parte deles, porque eles no día a día tampouco poden levar con unha absoluta precisión as obras, todos sabemos como son as obras, hai retrasos, falla unha peza, unha tarefa leva máis tempo do normal, co cal é lóxico que eles tampouco poidan precisar absolutamente ao 100% que se vai facer. Nese sentido, pois, houve pois, distintas propostas. Eu, por relatarlle algunha, lle diría a do cruce de Cardeita, evidentemente xa coñecemos a liberalización da autopista, coñecemos tamén os usos do panel da DGT, a utilización de señalistas en persoas en vez de semáforos, coñecemos tamén a afectación do carril que sexa o menos posible, en definitiva, pois, o que intentamos é pois, colaborar o máximo posible. Ao final é o Ministerio, é a súa obra, e nós pois, tentamos axudar co que podemos, lóxicamente, seguiremos facendo forza para liberar a autopista. Eu penso que é a única medida que realmente pode atallar prácticamente o problema. É certo que para o tráfico de proximidade non, pero se saca moito tráfico interurbán, Ferrol, Coruña, outras cidades, sácase da estrada xeral, pásase a autopista e, polo tanto, a afluencia dos vehículos na Pontesira é moito menor. Agora mesmo tamén, pero, por exemplo, este é un dato que me comentan, non é un dato, un informe como tanto lle gusta a vostede. Os vehículos que pasan pola ponte ao día son 10.000 actualmente. Claro, un volume de 10.000 vehículos é complicado manexar e logo, ademais, pois, as afectaciones nas estradas locais dos distintos concellos a ambas marxes do río que teñen lugar cos atascos que se procesan. Eu xa lle digo que seguirei presionando para que estas propostas teñan lugar
e así poder levar a obra o mellor posible, porque dende logo que neste momento pois están coa pilotaxe, pero é que teremos que estar á espera de o primeiro que o Ministerio convoque a reunión. Nesa reunión, pois, falaremos o que temos que falar, e eu, cando teña a reunión, vostede non teña preocupación, que virei no seguinte pleno a darlles explicacións sobre o ali falado, o ali explicado. Non teña vostede ningunha dúbida de que eso sucederá así. Pasamos ao seguinte punto do día. Xa vai a segunda agenda. Pasamos ao seguinte. Comparecencia do alcalde para dar explicación sobre a humanización da Nacional 651. Novamente, igual que os outros puntos, señor Varela, xa sigo que é unha comparecencia, pero igual quere intentar formular algunha pregunta máis concretamente ou en algunha dirección a algún dos asinantes do pleno. Señor Varela. Eu remítome ao que comentei antes, é unha comparecencia na que vostede se solicitan dous grupos da oposición, neste caso 3 concelleiras, solicitamos que compareza para dar explicacións sobre as actuacións do seu goberno a respecto desta humanización da Nacional 671. Formularemos as preguntas que consideremos na intervención posterior. Moitas grazas. Como vostede saberá, que tamén era pois, o parte do goberno no orixen desta obra. Esta obra no seu momento pois, quedou deserta por 2 veces as licitacións que se fixo para realizala, e ninguna empresa pois, acudiu a mesma. Bueno, acudiu unha, pero non estaba capacitada para o mesmo, según un informe técnico. Non? Entón, falando no pleno de xullo deste mesmo ano, estableceuse que se a obra, dados os cartos que tiñamos disponibles, dada a capacidade económica do Concello e que o resto de administracións non estaban achegando un maior importe, unha maior cantidade, partísemos a obra. Eso foi o que se falou aquí en xullo deste mesmo ano, que nós partísemos a obra e a partir de aí pois, intentáramos facer, xa que toda non podía ser cos cartos que tiñamos, pois facer un trozo para que desta maneira algunha empresa concorrese ao concurso de licitación público. Isto foi en xullo, evidentemente, e encargouse xa en agosto ao redactor do proxecto pois que elaborara distintas propostas para facer a obra por tramos. Evidentemente, pode ser un tramo, outro, unha serie de servizos nos tramos ou distintas formas de velo. O redactor do proxecto, evidentemente, demorouse por cuestións alleas a este Concello e agora mesmo estamos avaliando as distintas propostas que trouxo ao Concello de Cabanas e a nosa idea é poder presentar a min xa me gustaría telo feito este ano, poder presentar primeiros do ano que ven algunha proposta de algún tramo que será pois, para o que dean os cartos, pero que sexa unha obra, en todo caso, realizable e que non quede deserta a licitación por terceira vez consecutiva, o cal consideraría pois un fracaso directamente. Temos que adaptar a obra e o que vamos facer aos cartos que temos. E a obra ten que ser realizable nos prezos e nas condicións establecidas. Comprenderá vostede, porque non é alleo á realidade, que durante a redacción do proxecto, distintas cuestións, vamos dicir, no planeta, pois como a guerra de Ucraína e outras series de variables macroeconómicas afectaron notablemente os prezos dos proxectos e da licitación. Todo iso hai que readaptalo, hai que velo. Eu, como tamén xa falei en xullo de 2024, de facer algún tramo ten que ser con todos os servizos, o sea, ten que quedar ben, prima ou quero primar a calidade para que quede ben feito, esa é o ánimo. Entón, eu conto a primeiros de xaneiro con poder traerlle algo, algunha das propostas que, como xa lle digo, o redactor do proxecto pois, xa tiña moi avanzados, dado que en agosto deste mesmo ano lle solicitamos pois, que avaliase a opción de facer un tramo e lle indicamos pois, esta é a cantidade económica, isto é o que dispón vostede para facelo. De acordo?
Tamén, paralelamente, en outubro deste mesmo ano, no outubro de 2024, como vostede saberá, finalizaba o prazo para executar esta obra coa subvención da Deputación da Coruña, e dentro do Concello de Cabanas fíxose unha solicitude para poder ter unha prórroga desta subvención nominativa da Deputación da Coruña. A prórroga foi aprobada, vólvese a dispoñer de máis prazo, do outro ano, e a nosa idea, evidentemente, é cumprir o ano e ter a obra feita antes de que finalice o prazo, que será en novembro de 2025. Consta xa no Concello de Cabanas pois a aprobación desta solicitude de prórroga nun pleno da Deputación de finais de outubro, se non lembro mal. Cando podamos ter afinada a proposta da parte da humanización que a nós nos gustaría facer, pois traerémola a unha comisión de urbanismo para que a debatamos entre todos os grupos e así poder decidir o que se vai facer. Señor Ladra. Muchas gracias. Bueno, celebramos de que esté redactándose esa parte del proyecto, aunque sea como hemos propuesto en su día, si no se puede llevar la totalidad del proyecto, o hacer la mitad del proyecto, hacerlo en 2 fases, una primera fase, después otra. Lo más importante es empezar a aplicar esa humanización y dar solución a todos los problemas que con ella se corregían. Sabemos que es complejo la redacción de esa modificación del proyecto, pero sí tenemos que pedir que se apure. ¿Vale? Ya sabemos que no es por parte del Concello, sino por parte del redactor. Pero bueno, hay que empezar a apurar un poquito los plazos y luego, una vez que llegue el documento al Concello, intentar apurar lo máximo posible para que no nos vuelva a coger el toro. Porque al final nos está cogiendo el toro porque mal por su parte de que se estuvo perdiendo el tiempo durante un año, pensando y mirando para otro lado, pensando qué se va a hacer. Si esto se hubiese empezado desde el principio, pues igual posiblemente hoy en día estaríamos pues en plenas obras o en parte de licitación o en otro escenario, desde luego. No estaríamos en la situación en la que estamos. Pero bueno, la situación es la que es, estamos donde estamos. Lo único que se le pide por parte de este grupo es celeridad, lo máximo posible, para llevarla a cabo lo antes posible. Señor Varela. Moitas grazas. Por que estamos aquí con este punto? Estamos aquí porque levamos ano e medio do seu goberno perdendo o tempo. Pleno do 26 de xullo de 2023, un mes no goberno. Preguntamos pola postura do novo goberno sobre o proxecto de humanización, despois das súas declaracións na campaña electoral, dicindo que non lles parecía interesante esta obra, e nos din que están estudando a ver que van a facer. Seguinte pleno ordinario, pleno do 27 de setembro de 2023, reiteramos a pregunta para ver se xa se aclararon, seguen sen dar resposta. Pleno do 29 de novembro de 2023, volvemos preguntar se van renunciar a este proxecto afondando nos problemas de accesibilidade, aparcadoiro, seguridade, iluminación, xestión da auga. Volven dar largas. Seguinte pleno ordinario, pleno 31 de xaneiro de 2024. Vista a súa falta de resposta, tras 6 meses ocupando a alcaldía de Cabanas, traemos a este pleno unha iniciativa que sae adiante co voto favorable da maioría do pleno cun único punto de acordo. O pleno do Concello de Cabanas insta ao Goberno Municipal de Cabanas a reverter a súa decisión unilateral de renunciar á obra de humanización da Avenida do Areal e levar a cabo esta actuación en tempo e forma. Pleno do 27 de marzo de 2024. Non hai avances desde xaneiro. Volvemos preguntar que van facer co acordo plenario acadado en xaneiro. Largas. Pleno extraordinario do 2 de maio, pedido desde a oposición unha comparecencia para dar conta das actuacións levadas a cabo sobre este tema, ninguna mención a este asunto. Pleno ordinario do 29 de maio. Preguntamos de novo polos avances nesta actuación, máis largas. Pleno extraordinario do 24 de xullo de 2024. Pedido por oposición, tamén. Reiteramos o acordo plenario de xaneiro e fala vostede pois, desa posibilidade de
e dividir a obra. Sorpréndenos, non? Que diga que non temos capacidade económica para asumir obras extraordinarias cando vostede pois, tira do remanente e tira dos ingresos extraordinarios pois, para traballar en bombeos que non dan agua, por exemplo. Sorpréndenos iso. Tamén nos sorprende que nos diga agora que, bueno, despois do que tardaron desde xullo ata o mes de decembro, onde xa vai outro medio ano máis, ano e medio desde que goberna vostede, avaliando proxectos. Nos di agora que teñen varias alternativas, que están avaliando as propostas. Quen está avaliando as propostas? Vostedes? O grupo de goberno? Porque lles lembro que non teñen maioría neste pleno. E lles lembro que hai un acordo plenario de tirar por este proxecto. Entón, o lóxico, se hai varias alternativas arriba da mesa, é que convoquen unha comisión de urbanismo e que nesa comisión todos os grupos podamos opinar sobre cal é a proposta que mellor se adapta cos cartos que podamos ter. Iso sería o que faría un goberno normal en minoría como é o seu. E pola contra nos está dicindo aquí que vostedes están avaliando esas propostas, que non sabemos cales son, e nos van traer unha aquí, que non sabremos cal vai ser, descafeinada pois dunha forma ou doutra, para que digamos sí ou non. Se hai varias propostas sobre a mesa, se ese equipo redactor fixo varias propostas, o lógico será que todos os grupos nos sentemos nunha comisión de urbanismo a falar, que é onde se falan as cousas, e avaliamos esas propostas entre todas. Porque este proxecto non é un proxecto nin do Partido Popular, nin do Partido Socialista, nin da candidatura veciñal, nin do BNG. É un proxecto que vai reverter na veciñanza de Cabanas, que necesita a veciñanza de Cabanas, porque calquera que viva no Areal, calquera que circule por Areal, sabe dos problemas que hai. Entón, penso que é un problema que queremos solucionar todas as que estamos aquí. Entón, o lóxico é que traian aquí as propostas e que entre todas as avaliemos. Nada máis. Esta primeira... Señor Pérez Sardiña. Sí. Ben, con este tema xa vimos como se explica a súa xestión, é dicir, dando voltas como unha peonza sen moverse ao seu sitio durante máis dun ano, bueno, durante case ano e medio. Fai caso relativamente ás opinións do pleno, máis ben non fai caso ningún. Ten que ser a Deputación da Coruña a que lle recorde que remata o convenio e que ten que xustificar. Antes dese documento de vostede non hai nada. Non hai nada desde que quedou deserto. Nada. Non fixo nada. É esperable que vostede polo menos, xa que tanto fala, tanto lle gusta ou tanto lle molestan os informes e as actas, tamén lle molestan as actas, polo que vexo, que ninguén lle pide actas cando fai unha reunión, unha conversa, iso ninguén lle fixo. O único que se pideu foi que viñera a informar aquí, pero bueno, vostede, como bon trilero que é, cántalle xogar coa pelotiña. Pero os informes tamén son necesarios. Vostede parece que tiña un informe de Viaco, non sei que tiña problemas para non sei canto, iso dixo nun pleno, verdade? Era un dos obstáculos insalvables para levarse adiante o proxecto. Non? Eu creo recordalo, polas moitas que dixo aquí. Que foi dese informe cando vostede acepta ou pide unha prórroga e agora resulta que cambia de opinión e di que hai que facelo? Que pasou polo medio? Esa é unha pregunta que vostede debería de responder neste pleno. Porque os cambiar opinión e vostede excepcional, non, lo siguiente. En calquera caso, o novo convenio que lle prorrogou a Deputación, a solicitude de vostede, en cumprimento, supostamente, dun acordo do pleno de principios de ano, porque o pleno acordou algo que lle dixo, mira, faga este proxecto, non? Por maioría, ademais. O sea, tarda un ano en actuar, neste caso, levar a cabo un acordo do pleno.
Eu acórdome perfectamente naquele pleno que pedín é que se fixese a obra viable. Porque tal como estaba, non o é. Máis claro, imposible. Agora xa andan que si facemos por fases, que se non sei que. Gústame escoitar que hai cambios de opinión, por fin. Non foi por non dicilo, Non foi por non dicilo aquí. Claro, se non lle fan falta informes, tampouco creo que lle seña importante revisar a seguridade vial nese proxecto. A vostede non lle gustan os informes. Xa acaba de explicar antes no anterior punto. Pero quero lle dicir unha cousa que seguro que contribúe a paliar as caravanas nestes 2 anos, 3 anos, 4 anos longos que imos pasar grazas a vostedes sufrindo a ponte do Eume. Faga o favor de pedir un informe á Policía Local, de verdade, de tráfico, faga o favor, pídollo, por este proxecto e máis polas obras da ponte. Faga o favor, porque é un insulto a esta corporación. Vir cas más baleiras. Vir cas más baleiras. Eu non son técnico, nin son de Policía Local, nin moito menos. Pero a primeira cousa que se me ocorre, así de boas e primeiras, que vostede podía facer perfectamente pedindo previamente un informe, porque un alcalde tampouco pode actuar sen informes previos, é apagar o semáforo da churrería cando hai caravanas. Mire o que lle digo, aparte de poñer as luces que quedan moi bonitas, preocúpese do benestar dos seus veciños. Iso que quería dicir antes e que me cortou. Porque eu xa sei que non, ten que dicir sempre a última palabra. O problema é que non sempre se pode dicir a última palabra. Eu prefiro dicir ya aquí, porque xa me parece un pitorreo. Fagan o favor, é que é algo básico, é que se ve, non hai que estudar moito. Pero pídalle ao informe de Policía Local a ver que opina. Simplemente iso. Xa que non sei que non lle gusta, pero pido e deixe de actuar de maneira absolutamente en solitario, sen asesoramento de ningún tipo. En este caso, pois, non podemos agardar moi gran cousa, porque xa, dende que polo menos está concedido pola Deputación esa prórroga, que o mes de novembro, temos coñecemento agora, grazas a este pleno, non grazas a vostede, pois xa debe estar reformulando o proxecto, xa debe estar facendo os seus traballos. Nos parece estupendo que vostede, pola súa conta, en minoría, faga as cousas como le dean a gana. Parece estupendo. Pero tamén é un síntoma dos seus problemas a hora de gobernar. Entón, dende o noso punto de vista, si que concordamos, e así empezamos ao resto dos grupos da oposición, porque vostede non é capaz para convocar unha comisión de obras e tratar este asunto. Esa é a nosa proposta, xa non esperamos por vostede. Se fai como con este pleno que o convocou unha semana despois do que era necesario, supoño que para salvar o período vacacional, exclusivamente, senón poñeríanolo para final de ano. Se non tiveran esas historias de respetar as vacacións, pois tamén o poñerían para final de ano, porque total, para qué? Non? Entón, estímolo convocar rápido, porque senón non imos enredar. Pero, en calquera caso, sí que temos que pedir esa comisión, así que hai que falar nesa comisión sobre as propostas que se están elaborando de como se vai repartir iso e que participen todos os grupos políticos, que é o lóxico, con acta, con luz e taquígrafos. Porque as cousas non se fan así, menos en minoría. Nada máis. Moitas grazas, pero verá, señor Sardiña, a comisión haberá que convocala con algo enriba da mesa, evidentemente.
como xa respondendo tamén ao señor Varela, quen avalía as propostas? Ben, as propostas estánse elaborando polo redactor do proxecto, que é o mesmo que vostedes tiñan con esta obra. Formula unha serie de propostas en canto un tramo, outro tramo, pois esta proposta podría ser dunha maneira, esta a lo mellor poderíamos incluir aquí e facer alá, e cando teñan riba da mesa o proxecto, serei xa eu o que convoque a Comisión de Urbanismo para tratar esta obra. Pero mentras a min as propostas non estean riba da mesa cos euros e actuacións, eu non podo convocar a comisión. E vir á comisión a falala sen ter unha proposta en riba da mesa nin nada concreto que poder debatir, pois poderemos estar falando e votando a mañá, pero non servirá para moito. Eu, cando o redactor do proxecto teña, evidentemente, a proposta de que tramo imos facer, eu serei o primeiro en convocar a comisión e aquí debatiremos se poderemos facelo dunha maneira, doutra ou as achegas distintas. E sobre esa proposta traballamos, pero antes non podo facer nada. Antes é falar por falar, porque o redactor do proxecto ten o encargo, dende, neste caso, agosto de 2024, de traer unha proposta parcial da obra que inclúe. E, polo tanto, así o faremos cando nola chegue, cando podamos ter algo que debatir, evidentemente. Con respecto ao cambio de opinión, mire, señor Sardiña, non hai ningún cambio de opinión. Eu, evidentemente, manifestei sempre que eu non estaba de acordo nesta obra. Non estaba de acordo no sentido de que é unha estrada que, ao meu entender, pertence á demarcación de estradas, como evidentemente ocorre uns metros máis adiante coa Ponte de Pedra, e logo, ademais, que gustaríame xa de ter que facelo nunha colaboración entre as distintas administracións, en que o resto de administracións puxeran cartos para esta obra dunha maneira máis equitativa. Porque aquí 180.000 euros os pon a Deputación da Coruña e dai para arriba o Concello de Cabanas. E o Ministerio non aparece por aquí. E a Deputación, se encarece a obra, tampouco di, pois poña a parte proporcional que se encareceu os custes da obra. Todo o soporta o Concello de Cabanas. Lóxicamente, neste tempo no que debatíamos pois que facer coa humanización, unha das labores que eu penso que están ben feitas por parte do Concello de Cabanas é falar co resto de administracións implicadas e solicitarlles precisamente eso, unha maior implicación nesta obra e neste proxecto. Unha maior implicación nesta obra e neste proxecto que redunda, efectivamente, nunha maior achega de cartos, que é o que, ao final, importa aos veciños e veciñas de Cabanas e á economía deste concello. Eu penso que a achega podería ser máis equitativa polo resto de administracións e a miña opinión aí non cambiou. E a miña opinión dende o principio tampouco cambiou. Con respecto ao informe de Viacua do estado das tuberías, efectivamente existe esa tubería, pero aí tampouco existe ningunha cuestión, vamos decir, anormal. Existe ese documento por rexistro de entrada no Concello de Cabanas, indica que o sistema de tubaxe da zona non é apto e debería que sustituílo. Ben, encárgase precisamente ao redactor do proxecto en agosto que teña en conta ese informe e que calquera actuación ou calquera proxecto ou modificación do proxecto que vayase facer a cabo teña en conta ou o estado das tuberías ou algunha medida que efectivamente asegure que iso non é un problema, ben sexa a súa sustitución, mellora ou instalación de calquera sistema de diverso tipo. Pero iso é o que lle damos traslado ao redactor do proxecto, que é o que ten que ter unha proposta e dicir, miren vostedes, conforme da empresa, neste caso, concesionaria do Servicio de Abastecemento e Saneamento de Auga do Concello de Cabanas, e dado o que esta empresa indica no informe, temos que facer isto para non ter ningún problema. Cando o faga, así o faremos. Eu o que non quero, evidentemente, é en ningún caso facer unha humanización moi bonita por riba, unhas baldosas preciosas, e logo por debaixo os problemas e ter que volver a abrir por segunda vez porque no seu momento non se fixo ben. Cando o redactor do proxecto teña iso en conta,
o redactor do proxecto ten o informe da empresa que avaliou a tubaxe e será o que poida chegar as propostas que considere oportuna. Non obstante, sabendo, ademais, porque vostede fai referencia a un cambio de opinión, que eu cambiei de opinión. Foi o pleno o que votou que seguísemos coa obra. Logo, eu non cambiei de opinión, eu estou obedecendo ao pleno. Polo tanto, incluso poderíase dicir que fagolle caso ao pleno, e non como vostede di. Porque estou seguindo o mandato do pleno, que é facer esta obra, sexa total ou sexa parcial, que a saque adiante como poida. Votouse, como vostede e o señor Varela tamén dixo, na cronoloxía de feitos que expuso anteriormente, que no pleno votouse unha moción para que instar ao Concello de Cabanas, ao goberno municipal, a levar a cabo esta obra. Ben, estou facendo, non cambiei de opinión, estou obedecendo a moción que é o mandato que enumera o pleno do Concello de Cabanas. Evidentemente, o fago coas miñas reservas. Como xa lle dixen anteriormente, a miña maior reserva principal é que tentar unha maior achega do resto de administracións e concretamente do Ministerio da Demarcación, tendo en conta que é a súa estrada, sobre todo, e que non aporta ningún euro, pois sí, iso non vou deixar de dicilo. E tamén o falei con eles, tamén tiven unha reunión coa demarcación de estradas e por rexistro de saída, dende agosto, está solicitada tamén unha reunión coa Deputación da Coruña que ata agora pois, non tivemos ocasión de celebrar, estamos á espera do día e da hora que eles expoñan para poder celebrarla e tamén continuar debatendo sobre isto, que será unha cuestión. Ante calquera avance, pois nos encantados e nos encantamos de poder ter a colaboración do resto de administracións nunha obra tan grande. Se soamente vai ser nestes términos, pois como lle dixen, vai ter que ser parcial. E se é parcial, pois estaremos encantados. O redactor do proxecto, concretamente, que é unha empresa coñecida porque tamén traballaba por o anterior goberno e para o anterior máis, pois eu espero e agardo, porque xa lle insistín varias veces en que teña a proposta en riba da mesa e cando teña debatiremos nunha comisión e así poderemos avanzar, porque terá que ser traída a plena a proposta e logo haberá que enviar a proposta á Deputación da Coruña, neste caso se é parcial, cunha modificación de proxecto que a Deputación da Coruña terá que aprobar tamén. Non queda ninguna dúbida. Eu entendo tamén que é unha época, bueno, un pouco mala para este tipo de empresas, pero eu agardo que sexa coa maior celeridade posible, toda vez que nós, xa lle digo, se o pleno foi en xullo, en agosto a solicitude estaba feita. De acordo? Segunda quenda e por rematar, en canto ao semáforo a súa inhabilitación durante a obra, esa xa foi unha medida que xa lles trasladou. E a demarcación de estradas, tras avaliar a cuestión, como o noso semáforo non é por tempo, senón que hai que darlle o botón para que se poña vermello, indicou que non o veía necesario e preciso. A diferencia de outros semáforos, neste caso no Concello de Pontedeume, que van por tempo, tanto se hai peóns como se non os hai, que eses si están a ser inhabilitados coa cor parpadeando. Pero xa foi unha medida trasladada por parte do Concello de Cabanas en relación a ese semáforo. Poderemos seguir trasladándolle, pero eles xa avaliaron cos seus técnicos esa proposta. Segunda quenda de intervención. Señor Pesardiña, adiante. Ben, grazas por avaliar esa proposta, pero sigo insistindo. Ainda que seña por pulsador, o paso de persoas aí corta bastante tempo e hai determinadas horas no día, está bastante cortado. Eu creo que non falta informe de Policía Local, volvo a insistir, que vostede, pois, dixo, non, isto non fai falta. Aparte que ese semáforo non está controlado por ninguén máis que polo Concello de Cabanas. Mira o que lle digo. Que é unha medida que vostede xe pode tomar. Súa conta.
cun informe, evidentemente, por diante. Pero bueno, como non pasa moito por aí, pois vemos que non teñen claras as propostas que trasladan. Van un pouco a granel, non? Por lo que estamos vendo. Fala dun informe de Bioaqua que non está no expediente do Pleno. Fala dun informe de Bioaqua que non está no expediente do Pleno. Descoñecémolo. Parecenos ben que así o asegurei, vaya, pois, ou polo menos así o deixei constancia de que cambiaba de opinión. Ainda que tardou. Tardou en cumprir o acordo do Pleno. Que foi a requerimento do último escrito da Deputación. Aí foi cando cambiou a súa opinión. Antes non. Antes buscaba, pois, a maneira de poñer impedimentos. Neste caso, pois, o informe de Bioaqua era un deles. Por que é necesaria? Que agora, despois da súa intervención, ainda vemos máis necesaria esa convocatoria desa comisión? Evidentemente, as propostas do redactor do proxecto parecenos moi interesantes e son necesarias, pero hai que tomar decisións antes. Hai que tomar decisións antes. E poño en riba da mesa. Cantos cartos se van poñer pa fase? Esa é unha decisión que temos que adoptar todos. Non vai vir o señor do proxecto, a iso teño que preguntar a vostede, ademais. Pero tamén nos ten que preguntar a nós que somos que temos que aprobar o proxecto. E vostedes, en facer esa pregunta, embárcase a facer unha modificación pola súa conta de risco. Con quen falou? Se ten acordos con os grupos da corporación, díganolo. Pois nós non. En este caso, son decisións, aquí viremos a falar cosas concretas a unha comisión. Claro que sí. Fai exactamente igual co POS, que está publicado, que xa encargou os proxectos, que nos ten que aprobar. O Pleno, verdade? Ten a maioría no Pleno para aprobar eses proxectos. Con quen acordou esos proxectos? A quen lle dixo que proxectos facían falta? A ninguén. É unha comisión de obras é necesaria. Esas dúas cuestións son necesarias, hai que tratalas. Queira ou non. Os técnicos xa sabemos que fan os proxectos e que os fan moi ben. Pero aquí hai unha decisión política previa de que cantidades se van destinar, que cousas se van priorizar. Todo iso é previo. E vostede xa lle dou unhas indicacións, supoño. Sen contar con ninguén, ou con alguén, non sei. Pero con nós non, con nós non falou. Entón, eu creo que non ten claro como gobernar un concello. Xa yo dixe. Vender motos sí, pero gobernar un concello non. E neste caso, pois, falar por falar, como dixe vostede, todo o contrario. Acordar por acordar, que é o verbo que vostede non conxuga. Acordar por acordar. Pode ser. E non vimos só a falar, vimos a acordar. Pero unha vez que respecte un acordo dun pleno, non se veña arriba, Non se veña arriba. Porque parece que hai que botar foguetes, e non é o caso. Estanlle advertindo o portavoz do Grupo Socialista que vai tarde. Que mire, outubro do ano 2025 está á volta da esquina e hai que licitar o proxecto. E aquí non hai nada encima da mesa aínda. Dase conta. Ningunha comisión hai convocada para falar diso. Nada. Entón, querer facer as cousas así polo aire, como fai vostede, está moi ben, pero hai que baixar á terra. E hai que baixar este pleno tamén, Por iso firmamos a solicitude de pleno extraordinario, porque vostede ten que baixar ao pleno. Como os veciños e veciñas teñen que ir ás fontes. Ben, pois o que lle temos que decir é iso, que non nos venda moto.
Moitas grazas. Ben, eu non sei se lembrará, porque xa levamos aquí un tempo todos, por así decirlo, que, ao igual que o ano pasado, primeiro traemos a unha comisión a proposta, por exemplo, do POS. Pois pensamos que podemos facer este camiño, este outro, este outro, este outro. Este está valorado en tanto, este está valorado en tanto, este está valorado en tanto, e a Deputación achega tanto no POS. Comunicación que, por certo, non fixo fai moito. Porque haberá, penso que un mes aproximadamente, no que a Deputación achegou este é o POS co que conta o Concello de Cabanas para realizar o vindeiro exercicio. A partir dese diñeiro, un ten que conxugar camiños. Pero terá que vir cunha valoración económica inicial, ainda que sexa. Porque podemos facer aquel camiño, canto vale? Non sei. E aquel outro? Tampouco sei. E aquel mira, dá para 4 camiños ou para 5? Bueno, que este é moi longo. A lo mellor este, en vez de ser este, podrían ser estes dous. Teremos que falar con algo enriba da mesa. O que encargamos é precisamente a redacción, vamos dicir, dun proxecto inicial ou dunha valoración de os camiños que hai que facer. Pero ao igual que no pasado ano ou no pasado exercicio, unha vez teñamos a valoración económica, viremos a Comisión de Urbanismo e aquí expoñemos dende o Grupo Popular, desexamos facer este camiño que consideramos necesario, desexamos facer este outro que custa tanto. Aquí, pois neste poñemos, pois non sei, ensaiamento, neste poñemos un prisma de tubos corrugados, neste faise unha recollida de augas, e será na Comisión de Urbanismo, pero igual que en xaneiro deste mesmo ano co POS do 2024 que xa fixemos. Aí falase, pois, mira, este camiño me parece ben, este non me parece ben, os cartos son tantos e dá pa tantos camiños. Hai camiños máis caros, camiños máis baratos, e en función se conxugan, pois un pode facer máis ou menos camiños con máis ou menos servizos ou con distinta lonxitude. Pero se eu non traio eso á comisión, imos estar aquí dicindo, pois este camiño é necesario, este tamén, este outro, por suposto, este fai tempo que fai falta, e agora que decidimos, se non sabemos canto vale cada un? Teremos que traer algo enriba da mesa. E iso é o único que encargamos á empresa redactora dos proxectos. Pero non encargamos unha valoración inicial que permita avaliar na Comisión de Urbanismo entre todos os partidos políticos como se fixo en xaneiro do 2024. Non estamos facendo nada que non fixéramos xa en decembro de 2023 e en xaneiro de 2024 co POS deste ano. E no vindeiro ano, é dicir, agora, para o POS do ano que ven, volvemos a facer o mesmo, traer unha proposta con números enriba da mesa. E non se preocupe, porque na comisión poderemos decidir, pois este camiño igual non é tan necesario e por eses cartos podemos facer estes dous, que igual son pois un pouco máis baratos por calquera cuestión. Eso será o que falaremos na Comisión de Urbanismo. E será así, igual que foi o ano pasado. E, evidentemente, o debateremos aquí na comisión entre todos os partidos para poder aprobalo e remitilo á Deputación. Xa lle digo, non vamos mal. Fai menos dun mes que a Deputación enviou a circular do POS aos concellos. Non hai nin un mes que sabemos con cantos cartos imos contar para facer as obras, o plan de obras e servicios para o vindeiro ano. É aí cando un pode empezar a ver, pois, temos tantos cartos, pois vamos a facelo desta maneira ou outra. Por iso eu agardo poder convocar unha comisión na que precisamente podamos ter xa como documentación para a comisión, pois mira, están estes proxectos con estes cartos, con estes servizos. E ali decidiremos entre todos, pois este camiño sí, este é máis urxente, este non. Mentres tanto, estamos falando por falar. E, por suposto, en canto chegou a circular do POS, tamén pedimos xa de maneira inmediata unha valoración inicial pois de camiños que poderíamos facer. Veñen máis dos cartos que dá a Deputación para precisamente poder escoller, poder valorar entre varios e así completar os cartos do mesmo. Vale? Eu agardo poder convocala en xaneiro
para que logo poda ser ratificada no pleno ordinario de xaneiro tamén. Agardo que sexa así, dende logo a empresa que está coa valoración está máis que apurada para chegar a esas datas, co cal ao igual que o ano pasado, xa digo, non estamos a facer nada que non estivéramos a facer en xaneiro de 2024, que foi o pos aprobado no pleno ordinario de xaneiro. De acordo? Entón, así espero que poida ser feito. Pasamos ao cuarto punto. Vale, pois comparecencia do alcalde para dar explicación sobre as obras de saneamento na Madalena. Os asinantes do pleno tamén queren indicar xa un pouco a pregunta por onde vai a ir o punto. Reiteramos que é unha comparecencia. Moi ben. Entón, as obras de saneamento na Madalena. Como é un pouco xeral, aquí temos que distinguir tanto, por un lado, a fase 2, que era a que se fixo este inverno pasado en canto á instalación da tubaxe que chega ata o tanque de tormentas e logo a propia obra do tanque de tormentas que, lóxicamente, pois, é outra licitación separada con outra empresa. Centrándonos no tanque de tormentas, porque será a parte máis breve, dende Augas de Galicia, pois na información que periódicamente pois, vou solicitando, me indican que está licitado, axudicado, a empresa que realizará esta obra será Astraco, que será a que terá que facer. Andaban pendentes de algunha cuestión de revisión de cantidades e demais, toda vez pois, que, como vostedes saberán, este proxecto deu moitas voltas, levan moitos anos para leválo a cabo e para adiante, o mesmo que noutras obras, pois, distintas variables macroeconómicas afectaron os prezos e inflaron bastante os mesmos. A información que teño é que o comezo das obras do tanque de tormentas é moi breve. Xa lle digo a última vez que lle vou preguntando, cada 2-3 semanas vanme intentando avanzar as datas. Tamén é certo que non precisan ao 100% nunca, pero dime que en breve, evidentemente, é unha obra longa e tamén moitas veces a empresa pois terá que acabar algunha cuestión que teña pendente antes de vir a instalarse aquí, porque vai para longo, evidentemente. Con respecto á tubaxe xa instalada na fase 2, no tramo de estrada da DP 1501, como vostedes saberán, a obra foi rematada, a instalación da tubaxe foi rematada antes de verán e tamén procedeuse ao aglomerado da pista, cuestión importantísima, moi exixible de cara ao transcorrir da veciñanza e da vida social e económica da zona nos meses de verán, que evidentemente sufre un importante incremento. Significa eso que a obra está rematada? Bueno, lles queda evidentemente algún fleco. O pintar os carrís e os pasos peonís despois do verán para min é inaceptable, así yo trasladei ao xefe de Augas de Galicia. Eu non penso vir aquí a defender esa xestión, é dicir, terá o que é o aglomerado botado todo o verán entre os pasos de peonís botados. A min pareceme mal, unha mala actuación por parte da Xunta de Galicia. Eu non vou vir aquí a defender o indefendible cando eles o fixeron mal. Eu, pois, evidentemente, así yo reclamei. Significa eso que pintaran antes? Evidentemente non. Pero eso non significa que as protestas do Concello de Cabanas non quedaran feitas. Dito cal, a pintaxe dos carrís e da estrada xa está, e agora remata ou teñen que rematar o que son a colocación das beirarrúas, dos bordes da beirarrúa coa estrada en distintos puntos, así como a rotonda que está ali cos adoquíns completamente levantados. Na última vez que lle volvín a insistir por este asunto, que ainda foi a semana pasada, xa lle digo que con certa periodicidade lles vou insistindo, xa me indicou que a empresa que tiña que realizar os traballos, que é a mesma que antes, tiña o encargo. De feito, a empresa había dito que xa en novembro iban a estar traballando nas beirarrúas. Lóxicamente, non cumpriron a súa palabra porque senón agora mesmo as beirarrúas estarían rematadas.
Seguiron evidentemente insistindo e eu presionando para que as beirarrúas estén rematadas canto antes. Lóxicamente tamén é outra obra que non é do Concello de Cabanas, co cal dende o Concello podemos solicitar, exixir, pedir, pero lóxicamente quenes logo fan os encargos e as distintas tarefas son eles, e polo tanto nós presionamos e damos traslado da nosa disconformidade e do noso enfado por ter as beirarrúas así tanto tempo. Agardamos evidentemente que cumplan o que indicaron fai uns días e que poidamos ter as beirarrúas arranxadas canto antes. Eu son o primeiro que lamento esta situación. E con respecto á área, teñen un acordo xa finalmente a demarcación de costas coa Xunta de Galicia e a seu organismo dependente Augas de Galicia para a retirada da área que actualmente está no aparcadoiro e a súa utilización na zona, ben sexa Piñeiral ou Praia, e desta maneira axudar na rexeneración do entorno tendo en conta que o areal, da mesma maneira que os ariguais do resto da comarca, están en regresión e, por tanto, teñen falta de area. Agardamos tamén que esta retirada de area a fagan canto antes. Eu sei que por prazos o acordo entre ambas administracións non foi un acordo, mas ben a posta en común de como tiña que facerse, produciuse despois do verán, co cal terán en breves que facelo, antes tampouco podían. O mesmo que as beirarrúas está insistido, esperamos que o fagan canto antes. Eu non estou contento con esta actuación, e máis alá de insistir e pedirlles para que rematen canto antes, é o que lles podo trasladar. Quenda de intervencións? Señor Valga. Sí, moitas grazas. Ben, pois celebramos este cambio de criterio, porque no último pleno ordinario, cando lle preguntaron por isto, valorou como un gran avance o pintado das beirarrúas, algo que para nós era inaceptable que durante todo o verán estuveran sin pintar, coa xente cruzando como boamente podía. Desa posición vimos demandando pleno tras pleno que dunha vez vostede asuma a súa responsabilidade como alcalde. Xa sabemos que a competencia desta obra non é da Xunta, pero igual que a señora Martina Neiros visita reiteradamente o Concello para facer anuncios da Xunta que quedan moi bonitas nas fotos, tamén está ben que vostede exixa a mesma Xunta de Galiza que asuma as súas responsabilidades nas obras que desenvolve no noso Concello. Porque temos que recordarlle que vostede non fixo nada cando no transcurso desas obras converteron o Piñeiral nunha lagoa con patos, con verquidos de augas fecais, restos de formigón e material de obra que a día de hoxe seguen no Piñeiral, que ninguén recolleu nin repuxeron o seu estado orixinal, que tampouco fixo nada para pedir solucións aos afundimentos do firme que se produciron apenas 2 semanas despois do asfaltado, como xa se dixo tamén neste pleno. O comentaba tamén agora, o tema dos bordes das beirarrúas, e tampouco fixo nada por dar acordo a eso, dar cumprimento a esos acordos plenarios que solicitan o deseño e a execución dun plan de restauración para recuperar as zonas degradadas. A primeira noticia que temos é hoxe con ese principio de acordo que nos acaba de comentar entre Costas e a Xunta de Galiza. Señor Pesarreño. Ben, por a nosa banda, pois xa coñecín a exposición con respecto a estas obras. Todo o que vemos aquí sobre que estas obras, o único que hai aquí, efectivamente, é algo que que a vostede en principio non lle gusta, pero vostede sí que pediu un informe, neste caso, o encargado de obras. Unhas veces pídeos, outras veces non. Unhas veces ten unha opinión, outras veces ten outra. Entendemos por qué, porque vostede non quedou contento do traballo que se fixo aí. De feito, no informe do encargado, fálase de asentamentos generalizados e falta de regularidade superficial. Iso notámoslo cando vamos por aí facendo fun en uns coches dando suspensión, non? Tamén hai asentamentos puntuais con agretamento da superficie, que quere decir que hai inestabilidade na base, pozos de rexistro demasiado altos, falta de sumidoiros e bombeo transversal adecuado.
Entón, hai alagamentos, sen habendo alagamentos, evidentemente, nesa zona. E non hai máis. Isto foi todo o que fixo despois de discutir aquí no pleno con vostede non sei canto tempo. Bueno, menos dá unha pedra, non? É dicir, vai cambiando de opinión pouco a pouco, pero neste caso é testemunhal este informe. Só do vial, exclusivamente do vial. Do que pasou no Piñeiral, como se non existise neste concello. Mire que lle pedimos informes, que fixeran algo, non fixeron nada. Polo menos para saber de que estamos falando, pero de que falamos do que vimos todos, pero non existe. Ese feito aquí neste concello, o mellor é que non quede rexistro administrativo, claro, entendémolo perfectamente pola súa parte. E moito menos que se vexa nos plenos, porque, claro, se só podemos acceder a este informe, pois os demais non existe. Como pasa tamén co de Viaco no anterior punto, como pasa con todo, é dicir, o xogo de cubiletes, non sabemos o que están cambiando, non sabemos o que están facendo, por iso é necesaria unha comisión de obras, e nesa comisión de obras, pois que se estuden as cousas e condicións. Recentemente tamén enviáronos un vídeo dunha carga de area, eu supoño que esa é a rexeneración que están facendo, non? Empresas da volta, collen, cargan a area e levan. Esa é unha maneira de rexenerar o contorno. A ver, o acordo do pleno non era iso, O acordo do pleno non era ese asunto. Sabe o que saben como a min, que os ve perfectamente. Neste caso, hai tampouco hai informe, evidentemente. Que nos esperamos, home, polo menos levamos o traballo de dicir que andan collendo area e polo menos o Concello que faga algo. É que non fixeron nin informe. Son de chiste. Están no Concello realmente ás veces. Pregunto, Eu chego aquí ás 9 da mañá non vi ninguén. Neste sentido, pois, parecenos ben que se rexenere a zona, coa área que se estreu aí, que son grandes cantidades, pero, bueno, pode haber moitas, múltiples rexeneracións, como esa que lle acabo de apuntar. Que xa lle dixemos reiteradas veces que non estamos de acordo. En calquera caso, ao Piñeiral non hai ningún informe dos residuos de obra que se botaron ali. Non hai ningún informe da vertedura de aguas fecais que fixo ali Aguas de Galicia. E aquí non hai ninguén responsable para vostede. Único son Aguas de Galicia sí, pero vostede non existe. Se non existe é que defenda Aguas de Galicia. O que cala, outorga. O que cala, outorga. Evidentemente, nós non podemos calar nisto. Non calamos nos correspondentes e seguimos en calar agora. Acordos, ten acordos. Que non vimos falar por falar, Vostede ten acordos que cumprir sobre ese tema. Eu creo que o mínimo sería poñer eses acordos aquí, ou as mocións que se aprobaron sobre ese tema, e incluíras no expediente. Tampouco están subidas ao expediente, pero vostede que fai nas súas horas libres? Non o sei. Non preparan os plenos, non traen as cousas, non miran nada, vai así, boas palabras, parole, parole, parole. E despois as decisións por detrás, como me acaba de mostrar nos anteriores puntos. As decisións por detrás. E non me veña dicindo que o ano pasado falamos do POS grazas a vostede. Perdoe, houve membros da oposición que pedimos unha comisión extraordinaria para falar precisamente do POS. Ou seja, que non se repite o que se fixo ano pasado, porque a oposición neste caso aínda non pediu esa comisión. Eu propuxen esa solicitude, vendo a súa atitude, vendo que quere falar en xaneiro, xa con todas as obras escollidas previamente, este camiño, este camiño, este camiño, este camiño, este camiño. Estes son os que traemos nós, e non hai máis. E se tes outra cousa, te callas e aprovas lo que viene. En resumidas contas, gobernar a dedo. É o que nos está demostrando, é verdade? Mire, digo unha cousa.
E digo tamén á corporación, para que se enteren. Eu xa teño firmado unha moción de censura para votalo vostede. Eu xa teño firmada unha moción de censura para votalo vostede. Estou esperando que me respondan. Nada máis. Moitas gracias, señor Pesardiña. Vamos a ver. Iso de que o único que fixen é o informe é mentira. En relación á area, o verquido de auga e escombros no Piñeiral, vostede poderá lembrar que enviouse un escrito por rexistro de saída a Augas de Galicia cando ocorreu, manifestando, por un lado, o noso máis recriminación polos feitos, o noso enfado por esas accións, e solicitando que dende Augas de Galicia, quen son os que teñen os técnicos, avaliasen os danos que tivo o Piñeiral e que tomaran as medidas necesarias para restaurar o Piñeiral dos danos que puidesen ou non puidesen ocorrer no Piñeiral dadas ou dado as resolucións ou conclusións que se sacase dentro do informe. Está enviado por rexistro de saída a Augas de Galicia. Dentro do Concello de Cabanas, o que non podemos, porque non temos os técnicos da área, é ponernos a facer informes deste tipo. Lembre vostede o que era un técnico arborista. Nós non temos técnicos arboristas no Concello de Cabanas. E, polo tanto, solicitamos aos responsables da obra, que, por outro lado, son os que teñen que asumir os seus erros, a que fagan os informes para avaliar os danos e tomen as medidas necesarias para eso. De acordo? Pero non é só eso. Se alguén ve algún tipo de retirada da area, publicalo en redes sociales e publicalo no Facebook e publicalo por aí adiante está moi ben. Pero o que tamén pode facer é chamar aos corpos e forzas de seguridade do Estado e que identifiquen a persoa que está sacando a area ali. E con esa persoa identificada, dáselle traslado a Augas de Galicia que serán os responsables de tomar as medidas que consideren accións. Dese vostede conta que a área que está ali actualmente correspóndelles ou é responsabilidade deles. A área que está ali é responsabilidade de Augas de Galicia. E se alguén está collendo a área, se identifica, dáselle traslado á administración pertinente, que é Augas de Galicia, e que tome as medidas que considere oportunas. Iso é o que hai que facer. E deixarse de publicacións no Facebook, que están moi ben, pero que non identifican quen se leva a área. Tanto, pois, evidentemente, tanto que se me di que non pido informes, pois sí, piden informes para a estrada. E ese informe, feito polo xefe de obras, achegóuselle a Augas de Galicia, indicándolle a nosa desconformidade co estado do vial tamén noutro rexistro de saída distinto do primeiro, no que o Concello de Cabanas amosa o seu descontento pola execución desas obras. Xa estamos falando de dous rexistros de saída distintos. Dous distintos. Foi iso o único que se fai? Non. Pero, evidentemente, existen máis cousas co rexistro de entrada e saída. Existe tamén o que as reunións en persoa, existen tamén o que son as conversacións telefónicas, existen as mensaxes por correo electrónico. Lóxicamente, enviar rexistros de saída todos os días está ben, pero tamén hai máis ferramentas nas que un concello pode presionar. Por lo tanto, rexeitamos a opinión que intentan amosar deste goberno de que non se fixo nada máis para intentar evitar isto. Xa lle estou expoñendo dous rexistros de saída,
un informe do xefe de obras, máis as distintas reunións, chamadas e mensaxes que dende o Concello enviamos intentando presionar e apurar para que esta obra, pois evidentemente, sexa finalizada ao 100% e non como está agora, pois que evidentemente non consideramos que estea de todo ben. De acordo? Iso é o que faremos. E o seguiremos facendo, porque evidentemente ata que teñamos o resultado non se pode parar e non se pode o Goberno de Cabanas deter. Esa obra ten que estar rematada coas beirarrúas, cos pasos peonís, coas liñas do pintado e coa rotonda. Pero, mentres tanto, non se pode facer moito máis que insistir e exixir o que tiña que estar xa feito. Pero faise por rexistros de saída e por outros medios. E, polo tanto, non é certo o que vostedes din de que aquí soamente se fixo ou un informe ou nada máis e o resto do tempo a velas vir. Non é certo. Outra cousa é que, evidentemente, úsese tamén outras canles. De acordo? Segunda, señor Ladra. Muchas gracias. Bueno, esta obra fue desde el inicio un problema constante. Desde el inicio hubo retrasos, desde el inicio hubo problemas en la obra, reformulaciones, cierre de empresas. Bueno, en definitiva, una obra mal parida y desde luego está siendo un gran problema ya no solamente para la Xunta de Galicia, sino para nosotros como concello, ¿no? Sí que es verdad que, desde luego, desde mi época en la alcaldía, intentamos por todos los medios favorecer la obra, intentando mediar con Costas y con Aguas de Galicia, que han tenido muchos problemas de entendimientos, porque evidentemente pues esa obra es fundamental para el desarrollo de nuestro municipio. Pero sí que es verdad que hay muchas veces que no se pueden permitir muchas de las cosas que suceden, ¿no? Como han dicho nuestros compañeros de oposición, por aquí vienen muchos técnicos de la Xunta, vienen conselleiros, conselleiras. Bueno, no pueden estar orgullosos del trabajo, también lo dijo usted, que no se puede estar orgulloso de cómo están yendo las obras, cómo están dejando las obras. La primera fase fue un desastre, es decir, su realización, los acabados, la última fase que se estuvo haciendo igual y la tercera, bueno, la última que se va a hacer, veremos cómo es, ¿no? Por lo que, bueno, deseamos que se realice todo de una manera correcta, que se haga lo antes posible para no entrar en época de verano, porque ya nos estamos viendo venir que nos va a coger el verano y vamos a tener otra vez la zona de la playa empantanada y con problemas en la peor época del año para tener esa zona empantanada. Así que bueno, lo único que le pedimos al concello es que intente mediar con Xunta para que agilicen lo máximo posible, porque esto no se puede seguir demorando mucho más, ya que, bueno, como digo, si en la época de verano se va a volver a montar grandes problemas y no solamente vale con que paralicen la obra. Sí, paralizan la obra, pero los problemas están ahí, hay cortes, la zona no está en condiciones de tránsito en muchas ocasiones. Este verano afortunadamente no pasó nada, pero pudo haber accidentes por culpa de los acabados de las obras y del mal estado cómo dejaron todo. Así que bueno, por parte del concello considero de que se puede hacer mucho más. Tienen que estar mucho más encima de las obras. Creo que tienen poca autocrítica en ese aspecto y poca mano dura con Xunta. A mí por un bache se me criticó mucho por parte de su grupo en la anterior legislatura. Me acuerdo perfectamente el bache cerca de Liberia que se levantó y poco más, que éramos unos ineptos, unos inútiles y que no sabíamos hacer nuestro trabajo y que no estábamos en el concello por culpa de ese bache. De hecho, uno de los críticas fue su compañero que tiene al lado, es decir, me acuerdo perfectamente de ese pleno.
Entonces, y ya no voy a entrar en el detalle del Pinar y de lo que hizo Aguas de Galicia con el Pinar. Ya no vamos a entrar ahí porque todo eso ya está dicho. Así que también esperamos que el Concello tome medidas y que dijo que iba a tomar y aún no tomó. Así que, bueno, esperemos que trabajen un poquito más porque desde luego van un poco justos a este tema, como muchos otros. Máis, Kenda? Nada máis. Ben, pois, polo tanto, sí, lóxicamente, é certo o do bache, é certo dos baches do outro lado, en ambos casos, ben, a realización da obra, pois, deixa, como di vostede, pois bastante que desear. Significa iso que non se lle insiste? Se lle insiste. Tamén sabemos logo, evidentemente, ante o dereito a pedir a virtude de non dar. Nos, evidentemente, estamos moi en riba e, nese sentido, non podo estar de acordo con vostede porque xa lle digo que estou moi en riba da Xunta de Galicia para que remate estas obras canto antes. A insistencia é total e eu tamén espero e desexo que nas vindeiras semanas, incluso isto de comezo, para intentar por fin pois ter o verano completamente liberado e libre. Sí que debemos de agradecer, evidentemente, que polo menos o asfaltado e aglomerado do Camiño fixésese antes do verán. Non quixero imaginarme un verán sen ese aglomerado botado na estrada. O último que desexo é outro verán coas obras a medio facer. Espero e desexo que non, e dende logo que ten que ser unha liña vermella coa Xunta de Galicia nas vindeiras semanas, porque tamén é certo que o que queda non son obras moi longas, son obras de días e de semanas, polo tanto, poderían telo realizado canto antes se así fora. Eu vou seguir insistindo, e xa lle digo que non renuncio a ter esta obra canto antes e non renuncio ao remate da mesma con todas as exigencias. Teñen que volver a repoñer as cousas como estaban, tanto xa sexa no Piñar, no Piñeral, xa sexa na Rotonda, xa sexa na estrada. Pero información pública toda, oiga, dende o momento no que eu mando por rexistro de saída documentado a queixa, solicito os informes a eles, que son os que teñen que realmente realizar as labores pertinentes con respecto ao Piñeral, seguiremos insistindo, pero aquí omisión ou informes que non constan para que os problemas desaparezcan non hai ningún. O facemos precisamente por esa canla para que quede constatado. Non significa que as reiteracións non as fagamos por outras canles, porque evidentemente mandar un rexistro de saída todos os días pois tampouco iba a mellorar moito a situación, sobre todo para quen nos está a recibir do outro lado. Así que así o faremos e esperamos pois ter canto antes a situación. Con respecto, bueno, a este punto xa queda, pasamos, polo tanto, aos rogos e preguntas, que é o derradeiro punto deste pleno. Comeza, como sempre, o Grupo Socialista, señora Rodríguez. Moitas grazas. Temos unha serie de preguntas. A ver, a primeira, queremos saber como van os trámites para licitar as obras de subvención de fondos europeos acadadas polo goberno anterior, que consisten na creación dun coworking na nave de Vilar do Colo e as obras de mellora de mantemento no Piñeiral da Madalena. En relación ao coworking, xa están feitos os pregos. Actualmente está a Deputación a ser unha obra que supera os 500.000 euros, o medio millón de euros. Ten que haber un informe de que as obras son realizables. Encargouse en novembro a Deputación de Coruña que realizase dito informe e avaliase o proxecto. A Deputación estimou que alrededor dun mes aproximadamente é o que tardaban eles en dar resposta co seu informe. Entendemos que nestes días vai ser cando acheguen ese informe e unha vez acheguese este informe estaremos xa en condicións de facer a licitación desta obra. Con respecto á obra do Piñeiral da Madalena, tamén en novembro chegou a última e derradeira autorización que necesitábamos, que era a demarcación
A da DIF, perdón. Era a da DIF a última que necesitábamos e unha vez que temos esta autorización, pois estamos xa en condicións de avanzar toda vez que temos todas. Está encargado o informe, neste caso, no Concello, de que xa dispoñemos de todas as autorizacións pertinentes, co cal van a ir a par seguramente a primeiros de ano. Moitas grazas. Vemos no decreto 1140 de 2024 que o alcalde procede a un levantamento de reparo suspensivo interpuesto por intervención municipal no que se aproban unha serie de facturas, bueno, aproximadamente unhas 40 facturas ou así. Entre elas, vemos tamén unha factura do Servizo de Mantemento de Iluminación Pública que ten un contrato caducado. Queremos saber como van os pregos para a nova licitación. Os pregos foron encargados, encargados, xa había uns pregos, xa había un borrador de pregos no que penso que o seu goberno xa estivo traballando. Pola nosa parte queríamos evidentemente actualizalos e unha das propostas que facíamos era que, por exemplo, as luces de Nadal xa foran incluídas nestes pregos para poder telos incluídos neste momento. O redactor dos pregos, que tamén é unha empresa que xa traballaba co anterior goberno, dixo que sí, que o facía, que iba a actualizar os precios, se lle foi insistindo. Lóxicamente tamén xurdiron outros, vamos dicir, traballos polo medio, como por exemplo o do coworking, que penso que era máis urxente deixar os pregos feitos e realizados para poder avanzar canto antes na obra, toda vez que a obra é unha obra de duración longa, de 12 meses, e logo ir voltar á liña de traballo que mantiñamos do mantemento do alumeado público. No mesmo decreto tamén vemos unha factura de 968 euros que son de reparacións en parques. Nos gustaría saber en que consisteu a reparación en parques. En que parque? Yo teríamos que mirar realmente, pero Entendo que deben ser uns columpios que se compraron, que se cambiaron abaixo, por esa cantidad máis ou menos. Os asientos dos columpios que se puxeron 4, De que parque? abaixo No Areal? no areal, sí. Entendo que debe ser iso, porque outro non hai, Bueno, non sei, vostedes sabrán donde amañaron. Claro, no Parque do Areal. O digo porque tamén, xa que non se dá executado a obras de mellora no Parque do Areal, unha obra que xa estaba, bueno, desde o noso goberno, no que se acondicionaba o sendeiro que atravesa, se poña iluminación e se acondicionaban tamén os xogos existentes. A pregunta ven por aí, se tiñan pensado reparar os xogos existentes porque teñen un estado claro de risco para as crianzas porque están en moi mal estado. Non fan a obra, pero os xogos hai que amañalos, o sea, eso ten que repararse. Entonces me din que se cambiaron de aí 2 columpios, 4 columpios. Vayan mirar tamén o resto dos xogos que están terroríficos. Non cumplen nada. Incluso o que é a grava, a gravilla de recheo, están pelados de grava, non teñen nada. Simplemente a rellenar e amañalos, vamos. Yo rogo que o fagan. tomamos nota, en calquera caso, o que facemos mentras tentamos que esa obra saia adiante, que era do post de 2022 ou 2021, se lembro mal, sí que é certo que hai que ter un mantemento do parque, mentres tanto xa por seguridade cos máis pequenos e pequenas. Eso non significa que perdamos de vista a obra, pero hai un mantemento mínimo de seguridade que temos que manter. De acordo. No mesmo decreto vemos tamén unha cantidad, 726 euros, de reparacións nas inmediacións de Río Castro. Que se fixo? Que se reparou? Pois a verdade é que así, de momento non sei. De reparación e inmediación de Río Castro, Sí, é o que pon a factura. Non lembran agora, non? non recordo. O consultamos e lle respondemos, se lle parece. Vale, moi ben.
Logo, no Camiño das Modias, a altura do Muiño, penso que xa se preguntou algunha vez, pero bueno, hai unha valla de madeira nesa zona que se desprendeu porque por un corrimento de terras. Ali onde está o Muiño das Modias, hai unha valla de madeira tal. Teñen pensado reparar ese desprendimento de terras, Hai que amañalo, pasa que hai que facer unha escollera desde abaixo outra vez. unha escollera. Foi Vale, justamente onde acabou a outra, foi onde a continuación da mesma. moi ben. Claro, hai que facer. E recomendo tamén, unha vez que fan a escollera e a reparación, que lle pasen unha má de tratamento para a madeira, a valla, porque está pedindo a gritos. Parece Vale. boa idea. Logo, no pleno ordinario pasado, lles fixemos un rogo para que tomaran medidas oportunas coas administracións competentes para a mellora da iluminación e máis da marquesina de espera do tren no apeadoiro. Fíxose algo ao respecto? Estamos neso toda vez que é un pleno extraordinario, por lo tanto, no seguinte pleno ordinario, pues estaremos en condicións de poder indicarlle algo. Lóxicamente, Bueno, pero no pleno extraordinario hai un punto que é rogos e preguntas, quero dicir que tamén pode contestar. o cal é canto menos curioso, porque os plenos extraordinarios adoitanse facer xa precisamente por un motivo concreto. Os rogos e preguntas así en xeral é extraño polo menos. Eu non o vexo, vamos dicir, noutros concellos, non significa que nunha vontade de transparencia non respondamos todas as preguntas, aínda que, como lle digo, é bastante curiosa a situación. Sí, fomos ali a ver a situación, fomos tamén de noite para ver como se podría que se podería facer e como se podería realizar unha mellora do entorno e da iluminación. Esperamos poder decir e facer algo para que o vexan. Vale, entendo que de momento non lle trasladaron nada a DIF nin a ninguén. Non foi trasladado, toda vez que o máis axeitado consideramos que era si facer unha proposta de queremos facer isto e isto, ter o custe de canto custa realmente a actuación para logo poder valorarla tamén internamente. O custe, entonces teñen pensado facelo o Concello. Non, pero trasladarlle a eles esta é a actuación que queremos que fagan vostedes. Non perdemos de vista outros concellos da Bisbarra que pois tiveron algunha reunión co ente de Adif para conseguir melloras nas súas paradas ou apeadoiros de tren. Bueno, pois urxe, porque se queremos fomentar, ademais, o transporte público, agora, ademais, é un momento que se está utilizando bastante, pois pensamos que é moi necesario. Logo teño unha pregunta máis, a ver, bueno, no local das viñas hai un furado nunha ventana redondiño. Cal é o motivo? Unha ventilación forzada? Foi unha pedrada? Un furado redondiño, moi ben feito. Un intento de atraco? Que poido ser eso? Iso igual leva aí como 10 anos, figurado. 10 anos. Primeira noticia. Pois... Nunha ventana, Nunha ventana. Sí, ben feitiño. Sí, sí, sí. Hai algún tubo solerno Sí. algún día por aí. Xa cando gobernaron antes vos, non? Vostedes. Cando outra legislatura... Ainda non o saben, non saben, non? Bueno, non sabemos de que, vale. Bueno, no mismo local tamén hai bastantes problemas cas cisternas dos baños, que corre auga seguido. Teñen pensado facer algunha actuación? O que van a facer? Precisamente xa antes do pleno foi xa tratado ese asunto das cisternas e dos pomos das portas. Están as cisternas, os pomos das portas que tampouco pechan normal, e recibimos tamén unha solicitude pois, do cambio da papeleira. Estábamos precisamente antes pois, tratando xa esta cuestión. Mais van a ter eventos aí próximamente, pois... vale, outra pregunta. Queríamos saber quen ou como se substitúe a técnica de cultura que está nunha comisión de servicios noutro concello. A ver, a que se teñen que dirixir as veciñas e os veciños para ver como están, por exemplo, por decir algo, as listas de espera para as actividades, ou si se vai organizar, por exemplo, algún campamento de Nadal, que teñen que facer, a quen se teñen que dirixir as veciñas e os veciños para estar informados e atendidos en estes temas.
O mellor sempre é que fagan unha pregunta ou solicitude pois arriba no rexistro e dentro do Concello daráselle traslado intentando un pouco entre todos encher o oco desta persoa na brevidade no que chega a persoa sustituta. Evidentemente estamos xa no proceso para traer a unha persoa que sexa a sustituta ou sustituto da persoa que se foi en comisión de servicios. Esperamos telo canto antes, mentres nestes días pois intentamos dar traslado desde as distintas partes do Concello das preguntas que formulen. Se o fan no rexistro, por exemplo, pois daremoslle resposta. Vale, entonces, pois está todo o mundo informado do que ten que contestar. Como se lle pode preguntar a calquera pode responder. Non dixen eso, dixen que formula as preguntas no rexistro. Non significa que a persoa que lle reciba a pregunta sexa que lle vai a contestar. E quen lle vai a contestar? Eso dependerá da pregunta. A pescadilla que se morde la cola. Vale, moitas grazas. Tomou algunha medida, aparte do mantemento e limpeza que hai que facer habitualmente, para evitar inundacións no túnel baixo o tren da vía do tren? Fíxose unha revisión do cadro eléctrico, sobre todo a limpeza tanto das arquetas como tamén do propio pozo das bombas e revisión das mesmas foron as medidas que se adoptaron. O sea, o que hai que facer habitualmente, non? Para o mantemento desa zona, non? O habitual. Todos sabemos que o correcto mantemento e un mantemento ademais ocasionalmente en profundidade pois será o que faga que as cousas sempre vayan ben, me imagino que como na casa de todo o mundo. Exactamente, o mantemento habitual, de acordo. Logo, ali na volta do Gaiteiro, na carretera vella de Estradas de Galicia, hai un eucalipto de grandes dimensións que está tumbado e apoiado noutro. Isto é un rogo. Rogámoslle, pois, lle comunique a administración competente a súa retirada polo perigo que conleva, vamos. Tomamos nota Está moi perigoso. do rogo para dar traslado, avaliar e dar traslado se corresponde. Vale. Este outro rogo, tamén derrogamos tamén que isto é unha cousa que está nas súas mans e é a súa obrigación, ademais, que repare todas as farolas que están afundidas na rotonda do Areal e na entrada da autopista, porque aún encima dificultan máis o tránsito por aí encima das obras. Vamos. E así mesmo tamén que o fagan no resto do Concello, porque xa lle digo que ten máis do 25% de farolas que están afundidas. Se non faga comprobación. Por a nosa parte, nada máis. Moitas gracias. Respondéndolle a das farolas, sí que é certo que hai algúns que están pendentes de arranxar. Si quixera manifestar evidentemente, como vostedes saberán que últimamente tivemos algunhas tormentas de carácter eléctrico que deixaron bastantes afectadas diversas zonas e fases do alumeado público, incluindo tamén aquí o Concello. Polo tanto, o traballo nestes días está a ser intenso nese apartado porque non é só que debamos arranxar o volume habitual de alumeado público, senón que tivemos unha gran carga de traballo polas tormentas eléctricas, que ademais non foi só un día, foi máis de un. Seguinte, señor Varela. Sí, moitas grazas. Ben, tiñamos unha pregunta sobre o aparcadoiro na parcela de Gadisa, na que se investiron cartos públicos para adecuación. Bueno, pues, rematado o convenio en novembro, queremos saber si foi renovado ese convenio, en que termos. Sí, o convenio foi renovado. Igualmente, xa no propio convenio do ano deste ano, indícase que existe a prórroga e que automáticamente será prorrogada. Iso non quita que tanto a empresa privada como nós desexemos patentalo e deixalo por escrito. Pero non hai ningún problema. Xa a prórroga está contemplada aí. Pero asinaron un novo convenio de colaboración ou se prorrogou automáticamente?
Ante a insistencia e demais, tivemos unha xuntanza e agordamos novamente a realización dun novo documento, incluso máis extenso no tempo, e xa foi acordado polas partes. De acordo, pediremos acceso ao documento. Ben, no pleno de xullo aprobamos unha iniciativa do BNG por unanimidade na que se instaba ao Goberno municipal a realizar un estudo que permita coñecer a realidade das vivendas de uso turístico no noso concello para posteriormente poder regular o mercado. Que avances fixeron neste tema? Pois aí o máis importante é a búsqueda da empresa que estea capacitada e coas habilidades para facer ese estudo, que a parte pois que custa un pouco porque é un estudo moi concreto dunha serie de nunha materia moi concreta e que non vale vamos a decir, un relator dun proxecto ou similares. Cando teñamos a empresa, pois procederemos co seu contrato, que ademais entendemos que non debería revestir gran dificultades, a que entendemos que será un contrato menor. Pero todo agora non hai ningunha empresa. Non se fixo todavía o contrato coa empresa. Moi ben. Podería dicirnos tamén de que departamento municipal depende o abastecemento da auga? O abastecemento da auga, como vostede sabe, é un conxunto de departamentos e que, ademais, incluso para máis autores no tema tamén o leva unha empresa concesionaria de servicio. Eu xa sei perfectamente por onde vai. Vostede descarga a responsabilidade como concelleiro de urbanismo polas fotos que foron sacar ali a Pedra do Couto. Vostede é unha cousa curiosa porque con decir que non era a súa área xa tiramos para diante e xa está, xa podía estar o Concello ardendo que non era a súa área a dar incendios. Entón, eu entendo que o abastecemento de auga, aínda que non sexa ao 100% da Concellería de Urbanismo, si está moi relacionada e, como mínimo, certa responsabilidade ten na mesma. Porque urbanismo é un servicio municipal público como é a auga, non poden tampouco ir separados. E, polo tanto, urbanismo, ao meu parecer, porque isto evidentemente sempre pode ser un criterio subxectivo ou de organización dentro dos distintos concellos, si é, polo menos parcialmente, responsable do abastecemento e saneamento da auga. Moi ben, unha resposta moi longa, previsible, tamén para que nos estea a ver, e coa que pretende confundir a veciñanza unha vez máis, falando por falar, non? O abastecemento da auga depende da área de servizos. Vostede agora, pois, se queda moi ben imputar capacidade de actuación a outras áreas como medio ambiente ou urbanismo, porque lle encanta confundir non a nosa veciñanza. Dáxelle moi ben, a verdade. É un trilero, un artista da palabra. Mire, voulle explicar. Ben, que fai o Departamento do Urbanismo? Que competencias ten o Departamento do Urbanismo nun concello? Pois mire, como dicía a súa compañeira de partido, a anterior portavoz, hai que vir aprendidos da casa. Pero parece que no seu caso non é así, entón voulle recordar cales son as competencias do Departamento do Urbanismo. Elaboración de instrumentos de planificación, estudo de detalle, xestión do solo, proxectos de parcelación, licenzas urbanísticas, vigilancia de disciplina urbanística, delimitación de espazos. Vale, esas son as competencias do Departamento de Urbanismo. Pero imos falar dos depósitos, dos que vostede tanto defende e tanto lle gustan. Máis aló dese investimento inicial na fabricación e posta na construción desos depósitos, sabe vostede consciente de canto custa ter esos depósitos en marcha? Canto custa o bombeo a esos depósitos ao ano? Sabe? Voulle responder con unha mellor. Xa que vostede fala do que é a área de urbanismo, estivo aí indicando o que leva unha área de urbanismo, alégrame ver que a medida que iba constatando o que leva a área de urbanismo, o que me queda claro é que vostede na pasada legislatura non fixo nada.
Plan de urbanismo está como deixou o goberno do PP. Licencias urbanísticas non é que tivera precisamente moitas sacadas. Se acaso malezas non saían moitas, co cal o que me queda claro que vostede levaba a área de urbanismo, pero como se non fora a súa tampouco. Pode preguntarlle á concelleira número 12 deste pleno pola cuestión das licencias ou dos temas de malezas. Pero non me responde a súa pregunta. Vostede sabe canto custaría o funcionamento do bombeo da auga con esos depósitos operativos? A miña resposta xa está feita, señor Valela. Eu pensei que estábamos falando das áreas que abarcan urbanismo. Estou facendo unha pregunta moi clara. Sabe vostede canto custaría o funcionamento anual do bombeo da auga o depósito de Vilar do Colo? De verdade, perdón, de Pedra do Couto. E eu o que lle estou dicindo é que se vostede quere pois que esa instalación bótese a perder e non teñamos auga e abastecemento de auga en Laraxe, pois dígao claramente, ten aí a cámara, mire os veciños de Laraxe e indique que non quere esta instalación. Eu non decidín poñer ali esa instalación. Eu non decidín tela ali e tela desta maneira. Evidentemente, eu teño xa un terreo ou unha serie de cuestións e infraestructuras delimitadas de antemán e con elas intento prestar os mellores servicios á veciñanza de Cabanas. Ben, como non responde, respondo eu. Os estudos que hai feitos, así unha aproximación, din que sería unha cifra moi importante, máis do 10% do orzamento municipal anual de Cabanas, unha cifra que é inasumible e que habría que sacar de outro sitio. Pregunto de onde o sacaría esos cartos, porque lle lembro que non hai ningún mes estaba sacando cartos do remanente de outros lados para asumir gastos de electricidade sen ter en conta o que suporían estes depósitos, uns 300.000 euros ao ano. Non sei de onde o sacaría, do orzamento municipal bastante limitado. Sorpréndenos tamén que faga referencias nunha publicación a que as competencias deste tema son estritamente municipais, cando a Xunta, gobernada polo seu partido, acaba de anunciar un investimento para o Concello de Ares en relación ao abastecemento. Por que eles sí e nos non? Por que no caso de Ares a Xunta pode asumir gastos relativos ao abastecemento municipal e no caso de Cabanas non? A verdade é que ten que fichalo xa o PP, porque é certo que vista esa publicación nas redes sociais xa estaba poñendo vostede en valor os méritos e inversións que a Xunta de Galicia fai en concellos, ademais escolleu concellos de distinta cor política, o cal demostra que a Xunta é imparcial en áreas que son de competencia municipal como é o abastecemento da auga. Pois a Xunta imagino que chegará a algunha especie de axuda ou como Ares ou similares, pois evidentemente poden presentar algún tipo máis de dificultade pola envergadura da obra. Significa iso que vostede, claro, agora intenta pintar como que en Ares sí, aquí non, tampouco é certo. Se ben falábamos antes da obra do saneamento, tamén tenemos que decir que, aínda que teñamos as nosas queixas coa execución desa obra e certos aspectos que están xa a levar a cabo, iso non significa que a Xunta non este a investir unha gran cantidade, concretamente millóns de euros, no saneamento e no tanque de tormentas de Cabanas. Pois a lo mellor a Xunta de Galicia en Cabanas inviste neste colector na fase 2 e 3 concretamente, que somos as que temos máis recentes, inviste no tanque de tormentas en Cabanas e en Ares fai unha chega co abastecemento. Fará en distintos concellos distintas actuacións. Insisto, a actuación deste tipo, maila que nós teñamos algunhas disconformidades coa execución da obra e como se fixo, non significa que a Xunta de Galicia non empregase millóns de euros en Cabanas en realizar esta obra. Iso hai que telo en conta. Que en Ares fan unha axuda para un abastecemento? Estupendo. Que noutro concello fan? Tamén. O que demostra é que están axudando os concellos e que o fan con distinta cor política. Véñase vostede para a campaña electoral que xa vende os éxitos da Xunta. Moitas grazas. Eu celebro que o Concello de Ares chegue a un acordo dese estilo. Gustaríame que o Concello de Cabanas tuvese a altura de miras, en vez de tratar de ridiculizar propostas realistas para traer auga aos vecinos de Laraxe e non brindes ao sol,
porque os depósitos son uns brindes ao sol, está moi ben, temos esos depósitos. Esos depósitos, vai vostede ser capaz de asumir 300.000 euros que vai valer ese bombeo para dar auga á garaxe? Vai ser capaz de facelo? Dígao, non respondeu. Nos o que vemos é que vostede o que lle molesta é que usemos todos os mecanismos que temos ao noso alcance para pedir medidas e investimentos para Cabanas, que presentemos iniciativas, que nos movamos, que pidamos emendas aos orzamentos da Xunta de Galiza. Pero o malo non é que lle moleste porque non se lle ocurrese a vostede antes ou porque fagamos antes a vostede, que podría ser entendible. O malo que lle moleste, porque ao reivindicar cousas para Cabanas, imos incomodar aos seus xefes da Xunta de Galiza. Porque como todo o mundo sabe, como demostrou neste ano e medio que leva gobernando para vostede, sempre vai por diante o partido, a veciñanza de Cabanas. Vímolo nas obras da Madalena, das que vimos de falar, vímolo cando tenta ridiculizar as emendas e os orzamentos da Xunta que presentamos para Cabanas, situándose en contra de que impide un estudo para que o abastecemento da auga sexa por gravidade e non unha carga ás arcas municipais de Cabanas e dar por fin auga a Laraxe e a outras áreas do Concello que están sen auga, sitúase en contra de que impide que a Xunta amaña a beira rúa intransitable da estrada de Cardeita, insegura e pola que non se pode circular ben. Sitúase en contra de que impide que a Xunta repoña o peche perimetral que retiraron na estrada que vai de Vilar do Colo a Fonfría. Sitúase en contra de que impide que se retiren os áridos contaminantes situados en Vilar do Colo. Sitúase en contra do Concello que vostede está gobernando. E isto é algo que sorprende. Calquera que lle escoite e calquera que o vexa defender eses depósitos podría preguntarse que lle debe o Partido Popular de Cabanas a Viacua e as eléctricas. Porque non o entendemos. Calquera que se lle pregunte onde está vostede, pois non sei onde van a atopar, evidentemente. Foron a sacar a foto para pedir, primeiro, enmendas aos orzamentos da Xunta de Galicia dun área que é competencia municipal. Logo, insistiron no sistema de traída de auga de abastecemento que ven dende arriba, que, por tanto, é por caída e non ten ningún problema. E eu lle pregunto, señor Varela, existe xa unha serie de reunións ou acordos entre distintos concellos para estudar de maneira preliminar ese sistema de caída de auga, en este caso sería dende a Capela, que vería por caída de auga e abastecería distintos concellos? Existe. E vostede, como concelleiro de Urbanismo e de Medio Ambiente, pódeme dicir se cando nós chegamos ao Concello de Cabanas, o Concello de Cabanas formaba parte dese estudo ou dese conxunto de concellos que de maneira conxunta estaban estudando a opción? Xa llo digo eu, non. O Concello de Cabanas non estaba. E esas eran as súas áreas. E que sorpresa a miña cando un alcalde doutro concello dime, sorprendido, que xa lle extrañaba a él que ese sistema de caída de auga dende a Capela tivese unha tubería que pasaba polo Concello de Cabanas sen grifo para nós. O cal, fágase primeiro mirar o seu mandato, porque con este sistema e estas peticións que fai agora, está moi ben que as faga agora. O que non sei é porque non as estaba executando no seu momento. Porque no seu momento hai unha serie de concellos da Bisbarra que decidiron estudar esta opción e Cabanas non estaba. E nós pedimos estar. Entón é o primeiro que ten que mirar vostede. Antes de ir a sacarse a foto, a facer enmendas á Xunta de Galicia con competencias municipais. Nas que, por suposto, eu estou encantado de pedir. Pero iso non significa que teñamos que olvidar de quen é responsabilidade. E en canto a que me importan máis os intereses partidistas e demais, eu penso que coa declaración do anterior punto, na cal poño de manifesto que non estou de acordo con Augas de Galicia, está máis que claro que, por min, os rivais dos intereses partidistas non están. Primeiro vai ao Concello de Cabanas. E se teño que sair aquí a decir que estou descontento coa Xunta e con Augas de Galicia por esta obra, non teño ningún problema. O volvo a facer. Unha e outra vez. Pero neste caso, non sexa o trileiro vostede.
Son competencias municipais. Seguinte pregunta. Porque este asunto xa está máis que tratado. Sabe que pasa? Que o seu discurso quedaría moi ben e sería moi bonito se fose algo, se tivese algo de verdade, porque as emendas que presentamos este ano relativas ao abastecemento son as mesmas que presentamos o ano pasado, o ano anterior máis, e ao ano anterior máis, como está na hemeroteca, e pode consultarse, está na rede, públicamente. Dixemos outro día, cando entrou ao trapo, como lle dicía, como o maior fan das redes sociais, que é onde vive vostede, desde onde goberna vostede, documéntese. E retámolo a que vostede presente documentación conforme fai as cousas, porque xa non lle creemos. Nós temos todo documentado, temos as emendas registradas no Parlamento de Galiza. E se os facemos é porque ano tras ano, nos orzamentos da Xunta de Galiza, hai abastecementos en diferentes concellos. E Cabanas non. E os seus deputadas e deputados, as dúas deputadas e deputados do Partido Popular votan en contra das emendas para Cabanas. Por lo tanto, nós onde estamos? Ao lado da veciñanza. Onde está vostede, pois xa verá o vostede. Pero temos o mesmo posicionamento no goberno e na oposición. Iso non cambiou. E falamos cos outros concellos, desde o goberno e desde a oposición. Pena que non estivera, como xa lle digo, o Concello de Cabanas, pois, nese estudo preliminar deu de perderse. Seguinte pregunta, señora González. Pasaron 22 días desde a renuncia da concelleira Vanessa Fontán. Como xa comentou a compañeira Conche do PSOE, desde que a animadora cultural 19 días aproximadamente está en comisión de servizos noutra administración. Non nos consta que haxa ningún decreto de alcaldía reorganizando o goberno. Pódenos decir quen está asumindo as competencias que viña tendo a señora Fontán? As competencias da señora Fontán as asumen os restos de concelleiros de maneira provisional no que entra unha persoa substituta, en colaboración e en equipo. E non Da mesma existe- maneira que respondín coa e- animadora cultural. E o decreto donde se reparten... Son tarefas concretas relativa, pois hai que facer unha acción, hai que facer unha resposta o que sexa, cando entre a persoa substituta será cando se faga o decreto e quedará oficialmente nomeada. O sea, que non hai ningún decreto no que se reparten as tarefas provisionalmente nin de ningunha maneira. Por exemplo, unha pregunta concreta. Quen está levando igualdade? Non hai ningún decreto, se esa pregunta a podemos facer nosotros directamente. Non temos tampouco, esperamos ter a persoa, evidentemente, na toma de posesión canto antes e así o faremos. En canto a parte, por exemplo, técnica da animadora cultural, como comentaba antes a concelleira, hai cousas concretas ou que tarefas concretas ás que vostede se refire agora que esta persoa facía, que se me pode decir, por exemplo, quen está levando o tema das xustificacións das subvencións que teñen das asociacións, por exemplo, que teñen que ser xustificadas agora, non? E iso facía a animadora cultural. A pregunta é que persoal Quen está facendo? Quen está levando esa parte técnica? o técnico de desenvolvemento económico do Concello, o ADL. De acordo. Señor Pérez Sardiña. Sí. Ben, bo día outra vez. Acabo de dicir que o convenio do aparcadoiro do Areal, acabo de dicir, que se prorroga automáticamente. Certo? O documento recolle prórrogas, non vamos a ser precisos nas palabras, non prórrogas, senón que continúa en precario adiante, o cal non significa que non se firme unha renovación en todo caso. Sí, porque estaba pendente de entregarme ese documento e non me entregou, nin me abriu ningún novo, supoño, entón entendo que non hai un novo. Non sei, para que quede constancia no pleno, porque eu sí que tiño acceso a este documento. Pouco para tamén para responder a explicar, para que vexan cal é o nivel.
Terceira, duración. Isto é o que pon un documento asinado manualmente entre o representante do Concello de Cabanas e unha empresa. Isto teña que estar en formato digital, está en formato escaneado, subido a un expediente. Esas son as condicións que quero remarcar porque me parecen, xa lles digo, que improcedentes, tal e como xa teño explicado neste pleno. En calquera caso, duración do convenio, claro. Los meses de julio, agosto, septiembre, octubre y noviembre 2024. Punto. Aparte. Llegado el 1 de diciembre 2024, o notificada la intención de resolución por la propiedad, si no se devuelve el objeto del presente precario en las mismas condiciones que se entrega, Vica tendrá derecho, Vica será o que, bueno, son as iniciais da entidade xurídica, tendrá derecho a reclamar todos los daños y perjuicios que se le ocasionen, más una indemnización diaria, día de retraso, de 100 euros día, hasta su efectiva entrega a la propiedad en concepto de cláusula penal expresamente acordada entre las partes. Esto no afecta ni modifica el carácter de precario de la presente cesión de uso temporal. Vostede explíqueme o que contestou antes e o que firmou. Se é capaz de facelo, de verdade, é para darlle un premio. Non nos minta, señor alcalde. Non nos minta. Porque tomaron o pelo, xa non lo tomou bastante durante todo este pleno e todos os anteriores. E dixen antes estaba sobradamente xustificado. Iso é motivo, eu entendo que de unha dimisión fulminante pola súa parte. Non nos pode mentir así, de verdade. Non nos pode mentir así. Rógolle que tome, que tome as súas medidas en vostede mesmo, porque realmente non se pode tomar en serio que nos di. Non. Seguinte cuestión. Chao da aldea. Os colectores que están no chao da aldea teñen unha praga de ratas que saltan por todos os lados. Incluso para abrir os propios colectores do lixo, saltan as ratas para fora. Tomaron algunha medida? Teñen coñecemento da situación? Van facer algo respecto a iso? Sí, foi trasladado Foi trasladado. ao Concello de Cabanas por parte da veciñanza, quero dicir, Sí. a veciñanza deu traslado deste problema xa para, eu penso que 2-3 semanas, estivemos a mirar o problema, a avaliar quen o podía resolver, respetando evidentemente a legislación vixente en tanto as medidas de control e mitigación desta praga pois, nun entorno que é público e accesible polo todo o mundo, co cal non todo vale, evidentemente, de calquera maneira. Estamos a ver se podemos realizar xa o contrato menor para ver que podemos fazer ali. Ben, un contrato menor que será, supoño, neste ano, non? A nosa intención era facelo a maior brevidade posible. Sí. Porque, en calquera caso, esa praga vive, habita e desenvólvese nun espazo que é os colectores de recollida de residuos sólidos urbanos de Cabanas. Non é nunha finca privada, nin nada, é efectivamente naqueles colectores. Se meten ali e fan as do demo, é dicir, non... Están, pois, rogámoslle que fagan a mellor celeridade e no presente exercicio. Iluminación pública, houve varios comentarios por parte dunha serie de compañeiros que indican o mal estado que xa manifestamos no anterior pleno da corporación, do xeral, da iluminación pública. Preguntaronlles pola licitación e todo isto, que xa sabemos que está aí parada pendente das luces de Nadal, que xa chegaron as novas luces de Nadal e aínda está por licitar. Algún día, non? Algún día será. Pero o problema é generalizado, xa non é só unha licitación. O problema é o mantemento dos propios bens. O mantemento dos propios bens. Entón, outro día, por exemplo, xusto o día que anunciou vostede que encendían as luces de Nadal,
Pois en Formarís chego de traballar e o primeiro que vexo é como se apaga toda a iluminación pública, de repente. Pero así, o sea, foi pasar e apagarse todo, non? Como xa pasou tamén no Camiño de Funfría, como xa pasou en varios sitios tamén de, bueno, na Nacional 651, é dicir, houve apagados así extraordinarios. Uns non tiñan que ver en principio, eu os que comentei no pleno de novembro, ainda non era tronada así forte e tal, pero bueno, é dicir, uns xa tiveron problemas antes da tronada, eu supoño que coa tronada habería moitos máis, pero en calquera caso, antes da tronada tamén había un punto de luz ali en Formarís, xusto na casa que lle chamamos de Auria, na primeira que é subindo á esquerda, que segue fundido desde a noite dos tempos. E creo que lle comunicaron algún veciño que é da zona que lle comunicou esa avería. Entón, para nós, entendo que despois do tempo providencial que debe ter a reparación destas cousas, con un punto simplemente de luz, home, polo menos actúen, non? Agardemos que tamén señan este ano, que non lles dean as uvas. Se teñen tempo a inaugurar a iluminación de Nadal, terán tempo a poñer puntos de luz, ou reparalos, polo menos. Agardamos que seña así. Despois, temos aquí, bueno, nos últimos decretos de gastos, estamos vendo reparación de maquinaria, pero por todos os lados. Xa manifestamos tamén este problema en algún outro pleno e comentamos a posibilidade de licitar, pero bueno, se non son capaces de licitar contrato de iluminación pública, isto de intentar licitar a reparación de maquinaria vai ser un imposible, non? Algo que non imos chegar alá por moito que queiramos. O básico non se fai, o ideal pois xa é máis complicado. Pero, home, levamos nas últimas dúas relacións de gastos, hai 2.862,04 de reparación de maquinaria, 451 euros, 187 euros, 465,93 euros, 140 euros, 20,85, 521,99. A ver, son moitas cantidades, de maneira recorrente, durante todo o ano, e supéranse os límites dos contratos menores, evidentemente. Supéranse claramente os límites dos contratos menores. Entón, isto de facelo todo a dedo por partes, así, isto é un fraccionamento de libro, de toda a vida. Eu non sei, eu cando comentei, en principio o espírito era que se puxeran a traballar no tema, pero non vexo que haxa medidas concretas por parte deste goberno para atallar esta sangría. O material está, bueno, as máquinas están vellas, podemos entendelo, pero, a ver, ou se compran unhas novas, ou se licita o mantemento como hai que mantelo, porque moitas veces o problema é que non hai un mantemento básico previo, tampouco do material. Entón, chegan directamente feitas un desastre os talleres. Mal uso tamén da maquinaria, tamén temos constancia. É dicir, a ver, neste caso, eu creo que neste tema sí que é unha sangría importante económica que hai que resolver. E entón rogámoslle que tamén medidas outra vez, porque xa é demasiado, non? Dixen esas cousas como se falaran coa parede. Nese sentido, non sei se ten algo que dicir. Sí, tomamos nota dos rogos sobre os pregos para licitar o mantemento de maquinaria, xa tamén preguntamos por eles. Se ben é certo que, lóxicamente, son os pregos que nos trasladaron dende a empresa que actualmente ten unha relación contractual co Concello que fai os pregos, que eran uns pregos pois técnicamente que levarían tempo e serían difíciles de facer, toda vez que hai que recoller moi ben os prezos dos arranxos e das distintas actuacións que hai que facer, e cada maquinaria pois habería que ver o seu estado, recambios de pezas, horas de taller, proximidade do mesmo para non acabar indo a un taller moi lonxe,
Lóxicamente, a distinta maquinaria que ten o Concello, o tractor, pois, a máquina de filtrar da area, etcétera, etcétera, pois cada un ten un estado, e hai cousas que están ben, hai cousas que están mal, e hai cousas que están moi mal. Entón, recoller nun documento técnicamente os prezos e as necesidades de cada maquinaria según o estado para a súa licitación sí que nos avanzaron que, lóxicamente, ia levar moito, moito tempo. Nese sentido, eu coincido con vostede en que sí que hai certa maquinaria pois que igual a súa vida útil está máis que superada. Eso, dende logo. Eso está afectando ao número de reparacións, ao número de traballos que poden desenvolverse dentro do Concello de Cabanas semanalmente, sobre todo en momentos punta. Esperamos nun futuro poder ir tamén renovando algún tipo de maquinaria que permita, pois, polo menos, abaratar e reducir moito as averías tan frecuentes que temos actualmente. Ben, pois que lle recomendamos, porque vemos que non ten unha opción concreta neste tema, que lle rogamos, é que vostedes, bueno, o Concello de Cabanas, vostedes, como goberno, están pagando unha empresa que leva pregos e todo iso, os 1.662 euros todos os meses. Eu creo que sería ben trasladarlles todas esas facturas, todas esas casuísticas que está falando, que lles levan moito traballo. Eu non sei se terá moito traballo ou non, pero son 2.600 euros ao mes, dalles para facer cousas, eu penso, non sei, son bastantes cartos ao ano. E ter unha empresa aí cobrando infrautilizada, non sei, rogolles que o valoren. Por qué? Aquí no pleno, vostede queixase e incomódase porque vimos facer rogos e preguntas nos plenos extraordinarios, que solicitamos oposición, evidentemente, non nos convoca, non é vostede o que inclúe nos seus plenos extraordinarios rogos e preguntas, iso xa sabemos, que non está cómodo. Feito que os plenos extraordinarios que convoca vostede non teñen rogos e preguntas, teñen un tema concreto, pero como pode ver, legalmente podes incluir na orde do día rogos e preguntas, neste caso exercendo as competencias de control da corporación, claro. É algo lóxico, democrático e constitucional, sin máis problema. Entón, pero a petición da oposición, non por vostede, evidentemente. Entón, bueno, pois, que eu teña en conta, non sei que é o que lle impediu non tomar esta medida, pero sí que lle poñemos aí enriba da mesa para que fagan algo e que se deixen de derrochar en mantemento. Están derrochando. Despois xa non falemos do mantemento dos bombeos, porque iso tamén, aquí falouse de que era o 10% que vai custar o funcionamento de algún bombeo, xa dixemos que era bastante, pero non lle quero dicir eu o que custa o mantemento. Non lle quero dicir eu o que custa o mantemento, porque isto non está incluído nestas cantidades que estiveron barallando aquí, ainda son máis. Entón, eu non sei, se queren seguir cos negocios ruinosos que se inventaron algúns aquí, porque son negocios ruinosos, pois sigan, que teñen todo o parabén. E cando teñen que pasar aos veciños as tasas, daquela digan, ai non, é que é o que custa o servizo. Sí, claro, os veciños están para pagarlles todos os caprichos, a ustedes. Todos os que se lles ocurran. Todos. E as cousas non son así. Camiños... Remato en contestar. Sí, pode contestar, sí. Eu rexeito que a empresa que lle pagamos esa cantidad de diñeiro para que faga os pregos este infrautilizada. É dicir, pois fai un rato falaba dos pregos do coworking, evidentemente, que son os documentos que requiren a súa complexidade. Non é un documento de 2 páxinas, nin de 3, nin de 4, teñen que mirar moita información, teñen que mirar moita documentación, leva tempo e tempo, lóxicamente. Ao igual que co alumeado público, é unha serie de documentos que requiren de moita revisión técnica antes de pasar a elaborar. En canto ás averías, lóxicamente, é certo que están as facturas e demais, sen embargo, o servizo recolle unha imprevisibilidade en canto a que unha factura pois, pode ser dunha cantidad ao mellor o mes que ven é outra completamente distinta. Nun ano pode vir 3 facturas de importe cuantioso nas averías e a lo mellor non pode vir ningunha. Entón ten unha serie
variabilidades ou aleatoriedade no arranxo das cousas que hai que recoller técnicamente e facer apetecible a algunha empresa para que licite, senón logo as licitacións quedan desertas, lóxicamente. Para iso están os sondeos de mercado. Que bueno, o problema non é a empresa que o faga, fai unha licitación pública e xa está. Agora, se fan cousas imposibles, en algúns casos, como xa vimos aquí, non hai quen as faga ou non hai quen teña capacidade técnica para facelas. Isto tamén é certo. Pero para iso terán que poñer máis cartos, que a mellor é o problema. Poñen cartos de menos e despois non chegan, que xa ten pasado, aquí, con isto mismo. E claro, eu 30.000 euros ao ano para facer o traballo de iluminación e os prégolos do coworking a mí cállame moito. Supoño que facerían algo máis. O sea que, bueno, haberá que repasar un pouco a ver que é o que fixeron. Pero aquí o que acaba de explicar, con eses dous exemplos, a mí non me está xustificando que non fagan o que lle acabo de decir da maquinaria. Estáme dando razón de que, efectivamente, algo máis hai que facer. Non? Creo eu, con toda a complexidade técnica que teñan eses documentos e todo o que queiran. Se son empresas que se dedican a isto, terían que ter unha determinada... Bueno, terían que ter un banco de coñecemento importante que os apoie, e se non, estamos no sitio equivocado, Xa lle digo eu tamén. Porque se non responden, pois as cousas non saen. Iso é evidente. Ben, camiños, porque aquí, bueno, encántalles isto de quitar peaxes e todo iso, pero últimamente aquí en Cabanas hai a moda de poñer cadeas nos camiños. Bueno, comentaron un caso aí en San Martiño do Porto, pero que é de tipo particular. E despois hai outro que sí que ese, pois, en principio tiveno que practicar outro día, que en principio pues, tiven que pedir tamén a presenza da Policía Local para que deixara constancia, por lo menos, dese paso, a fonte pública de Irís, ou perdón, de Formarís. E bueno, moi contento de ir por ali, ver que a fonte está absolutamente abandonada, un ben do patrimonio cultural deste concello, que está comido polas silvas. O concello, aparte de darlle voltas á Nora, porque non fai outra cousa, vai coidar os seus bens e dereitos sobre os bens públicos que ten. Ademais, recollidos nas normas subsidiarias, eu non o invento. Vai limpar a fonte? Pregúntolle. O Concello terá, e vostede constatará, por tanto, que o Concello ten a documentación de que a fonte é do Concello. Pero pregúntolle se vai limpar a fonte. Xa sei que o Concello ten unha documentación. Eu se quere traio documentación do século XIX. Mire que lle digo. Además, pública. Xa, Do Boletín Oficial da Provincia. é que ambos aquí, neste caso, sabemos que esa cadea, esa fonte, pois forma parte dun caso un pouco maior con esa cadea. Bueno, eu falo da fonte porque é pública, iso é indiscutible. Non teño, como todo, debese revisar ben a documentación. É revisable o que? Que a fonte non é pública? Podemos avaliar, pero ali tamén hai unha xente que di que a fonte é deles. Vale, iso non sabía. Ben, pois, a mellor hai que empezar, e toda vez que no Concello de Cabanas non están inventariados os bens. Perdoe, está inventariada porque aparecen nas normas subsidiarias municipais de planeamento. Foi reparada polo Concello no ano 2011. Ano 2011, reparada. E pareceme ben, eu non o discuto. Non estou falando de fai 40 anos, 50 anos, 60 anos. Bueno, a documentación antiga témola tamén, sí. Pero eso non significa... Porque eso pertencía a unha familia que somos dali, efectivamente. E que foron os que, en principio, eran os propietarios do terreo. Iso non significa que non, neste caso, ante esas, vamos dicir, afirmacións de unha persoa, sí, claro, dentro do Concello non teñamos que ir coa máxima cautela, que teñamos primeiro que esclarecer isto
antes de facer ningún tipo de iniciativa. Bueno, que non quere limpala, vaya. Vale. Non, eu quero limpala e eu quero que toda a infraestructura e todos os bens, xa sexan públicos ou privados do Concello de Cabanas, estén nas mellores condicións. Iso non significa que neste caso concretamente non debamos de ser cautelosos polas circunstancias que eu lle explico. A ver, eu non digo que haxa que ser cauteloso. Eu que digo que hai un expediente solicitado desde o ano pasado, e, evidentemente, nese expediente o que se pedía era a apertura dun expediente informativo. Aquí, o resto dos veciños non se nos permitiu incluir ningún tipo de información. E vostede estáse quedando cunha parte, cunha versión. Que teña que eu vir aquí a un pleno a decirlle as cousas de outra maneira porque non as entende, xo sei que non as entende, a mí xa non foi falta que mo explique máis, sinceramente é pola súa responsabilidade, por non abrir ese expediente informativo. Está con unhas discusións que non entendemos. A mí non me poden impedir pasar aquela fonte porque pasamos toda a vida. Esas veciñas son coñecedoras de que ali foise lavar e ali foise coller a auga. Houve conflitos incluso co cano de saída, que o quitaban, sabe? Todo iso. Pero a fonte non desaparece nin se borra porque está recollida nas normas subsidiarias municipais como pública. No plan xeral que vostedes están tanto discutindo aquí, sigue sendo pública. No ano 2011 houve unha obra municipal feita ali de recuperación e apertura do vial. Actualmente o vial está sen rozar e a fonte está comida polas silvas, literalmente. E o que lle pregunto é, a ver, se o Concello foi limpar en 2011, non tivo ningún problema, porque non tivo. Porque agora resulta que é outra cousa ou outra versión. Non o entendemos. Era o mesmo partido que goberna agora, Non estamos inventando nós, nin non somos especialmente... Non temos ningún problema con esas cousas. Dígolle máis, nos anos 30 hai documentación que acredita os camiños que lle estou dicindo, que lle pedín que se informase neste Concello. Hai documentación en actas deste Concello, deses camiños. Que documentación fixeron? É discutible. Eu non o sei, a Administración ten que demostrar, evidentemente, a existencia dos seus bens, estou de acordo. Pero se ten documentación de sobra, non entendo por que non se fai. Poderíame responder a iso? Sí, eu o que lle vou dicir coa máxima cautela é que precisamente en concordancia co que vostede di, haberá que expoñer os distintos feitos ou probas do caso, o técnico encargado da área terá que emitir o seu informe municipal en base ao que vostede di, Non, en base eles ao o que que todos sexa din. aportar En base ao que todos parte, din, eu non tampouco me considero a partir coa posesión da verdade, a pero partir de aí que polo menos teño a posibilidade de expoñer unha verdade. a Polo partir de aí menos, non sei, que resulte esclarecedora a situación desa fonte, na cal, pues, eu evidentemente non teño ningún problema en ir limpala tampouco, pero eso non significa que non teñamos que esclarecer ben esta situación. Esclarecer, pero dando oportunidade, é dicir, abrindo Sí. un expediente informativo que está solicitado desde outubro do ano pasado. Xa pasou 1 ano e 2 meses, así. Está solicitado por escrito. Vostede pídeme, non, se ve o camión ali quitando area, comuníqueo. Se comuníqueo para que? Para que non me contesten? Ou non tarden, ou señor, teño que estar esperando a un pleno para escoitarlle algo? Que medidas tomou coa retirada desa área? Aparte de velo en Facebook e quedar tranquilo, porque, sinceramente, non vamos gastar o tempo en comunicarllo por escrito. Vendo que non contesta nada, sinceramente que non temos nada que comunicarlle. Tomou algunha medida vendo as cousas en Facebook, polo menos? Pero o que lle dixen é que non necesita tan siquiera comunicámelo a mí, necesita únicamente... Non, eu teño que comunicarlle ao Concello, que é o primeiro que está aquí, Eu teño que comunicarlle ao Concello. Pois non comunicou outro día o da Agua Turbia, E o da Agua Turba tampouco, porque tamén o saben. pero non o comunicou. Pero non o saben. Ah, Vostedes están obrigados a sabelo. Vostedes teñen unha empresa que esta concesionaria está obrigada a comunicarlles a vostedes que hai auga turba.
E vostedes non exixen esa comunicación. Pero É problema dos veciños? Non, é problema do Concello que non controla o funcionamento dos seus servizos. Perdoe. Se vostede ten constancia, Mm. se vostede ten constancia da turbidez da auga de abastecemento municipal en Cabanas nalgún punto, pode comunicalo ao Concello ou directamente á empresa, para que primeiro o vayan revisar para saber cal é a causa. E segundo, a marxe de revisalo, podamos comunicalo, evidentemente. Se a empresa concesionaria do servicio que o revisou e non recibiu ningún aviso nestes pasados días, non lle consta a turbidez da auga Non. e a min ou a ningún membro deste goberno ninguén lle avisa, é complicado que lle poñamos solución porque é complicado que nos enteremos. Sí, sí, sí. Pero vostedes non... A ver, que lles vou pedir? Que lles vou pedir eu? Cando no pasado pleno lles preguntei cal era o motivo de que se cortou. Bueno, en principio saliu a auga turba tamén, ou tal. Non avisaron de nada, señor alcalde. A ver, vamos perder o tempo en comunicarlles a vostedes algo que teñen que facer vostedes. Que despois que pasa desapercibido. É dicir, houve unha avería aí adiante, era a obrigación da concesionaria comunicar e avisar públicamente de que había ese problema. Houve xente afectada porque tiña que facer de comer e todo isto, verdade? Sabíano, porque sabía a concesionaria, en principio supoño que lle lo comunicaría a vostedes, non o sei. Vostedes contestaron no pleno que se fora o problema, non? Ben, non publicaron nada nas súas redes sociais municipais que son de información pública, ademais. Certo? Son de información pública. Ben, de que vale comunicarlles nada se non fan nada? A raíz do exposto no anterior pleno ordinario de novembro, na que se puxo de manifesto esta cuestión, efectivamente, dende o Goberno trasladamos á empresa concesionaria do servizo a necesidade de que voltase a facer as comunicacións como debidamente eran e teñen que ser. A advertencia foi feita. Lóxicamente, dende entón, non houbo ningunha noticia reseñable que dar todavía. Eu, lóxicamente, agardo que coa advertencia feita nas últimas semanas, se en algún momento volvese a producir algún corte ou avaría, programado ou non programado, a mensaxe sexa enviada na maior brevidade. Estamos falando na maior brevidade, ten que ser en cuestión non de minutos, como quen di, menos en todo caso dunha hora, pois con total seguridade. Parecenos correcto, parecenos moi correcto. Pero claro, evidentemente, eu vexo como actúan e evidentemente nós temos que actuar. Non podemos andar tapando se nos veciños nos din mira que nos está saindo auga turba, a nosa función, sabendo que metendo un escrito aquí non funciona nada, é facelo público, nada máis. Igual que o da area, exactamente igual. Porque o resto non funciona, xo sabemos. Aquí aos feitos nos remitimos. Os feitos nos remitimos. Con tema de malezas igual. Tanto pavonean por aí co tema das malezas, os pinos de iris están exactamente na mesma situación que fai 4 anos que lles solicitei que se había que cortalos. Houve queixas na Brigada do Pobo, toda a historia, comunicáronlles e vostedes borraron todos os expedientes anteriores. Porque claro, como administrativamente xa están caducados, bueno, pero ao mellor non está caducado cando lle caia unha persoa na cabeza. Aquela, ao mellor, terán un problema. Pero os eucaliptos ao lado do cemiterio de Cabanas, exactamente o mesmo. Exactamente o mesmo. E tampouco vimos que houbera unha resposta por parte da alcaldía, sí, un decreto moi bonito que podía actuar xa inmediatamente, pero non sei en que problema se liaron, que ao final non cortaron nada. A día de hoxe siguen estando ali. Como caen arriba dun nicho, pois será responsabilidade non nosa, non, se os dos veciños non é, que comunicamos ao Concello o que hai. Será de vostedes por non actuar e por non facer os trámites coa conveniente celeridade. Por iso se preguntaba antes, está persoal o 100% aquí traballando? Non o sei. Iso depende de vostede, non de min. Ben, pois con isto damos por rematado este pleno extraordinario de control ao goberno. Moitas grazas. Che indico para finalizar que lle mirarei efectivamente como está ese caso dos eucaliptos do cemiterio de Cabanas, porque sí que é certo que estaba avanzado a última vez que mirei e
terei que revisar como estaba. En relación ao outro, eu precisamente a mostra de que se lle dá un aviso á empresa significa que o rogo que fixo no pleno ordinario de novembro está o traballo feito avisando a empresa e indicándolles que non se poden despistar nos avisos á veciñanza. Agora o rogo yo fago eu a vostede cando teña noticia de algunha cousa, se non quere comunicalo a nós non o faga, pero ademais de poñelo no Facebook, eu non yo quito que o poña no Facebook, pero ademais de poñelo nas redes sociales, por favor, avisa a empresa concesionaria do servicio para que poida tomar as medidas correspondentes. Así, desta maneira, poderás solucionar canto antes o asunto. Vale? Moitas grazas a todos. Sí, acórdese dos pinos de Iris tamén, Moitas grazas a todos e levantamos a sesión do pleno extraordinario.